Que tal, como estades? Galicia segue sumando lugares de memoria. Hai uns días o Goberno anunciou que inicia os trámites para outorgar este recoñecemento ao Campo de Aragón, en Ourense, onde foron executadas 133 persoas, e o vello cárcere de Lugo, onde estiveron encerrados máis de 6.000 presos políticos entre 1936 e 1940. Estes dous espazos súmanse o Pazo de Meirás, a Illa de San Simón e tamén a cidade de Ferrol, que comezaron a tramitar estes recoñecementos hai case un ano. Preservar estes lugares e explicar o que ali ocorreu é fundamental para que as novas xeracións sexan conscientes da represión exercida polo réxime durante 40 anos. Porque o punto de Galicia onde a represión oficial, digamos, sumarísima a través desos suizos falsos, se executou a máis persoas. Pero o mesmo día que se oficializou a noticia en Lugo, ocorreu un incidente que non debemos pasar por alto. A alcaldesa do PP decidiu reventar o ato, impedindo que o secretario de Estado de Memoria Democrática e os demais cargos institucionais accedesen ao interior do vello cárcere para anunciar este recoñecemento. Que se opoñan a que se celebre ali un acto baixo excusas que, como se viron despois, non foron tal, me parece realmente que marca moi claramente cal é a posición política que hai nestes temas. O boicot chega tan só 15 días despois de que os conservadores tentaran manchar o nome de Moncho Reboiras pedindo no Parlamento a retirada dos bustos, esculturas e placas que se inauguraron na súa memoria en Lugo, Arzúa e Compostela. A noticia causou a indignación do movemento memorialista e tamén entre os familiares do líder sindical asasinado pola policía franquista no 75. Fala o seu irmán Manuel Reboiras. Nos provoca unha gran indignación que a estas alturas que se siga facendo esas alusións, insultos e calumnias a unha persona que deu a súa vida por este país, non? Pero a de Moncho Reboiras non é a única familia vítima da represión que alza voz contra a desmemoria. Hai tan só uns días a filla do histórico galeguista Alexandre Bóveda plantou a Deputación de Pontevedra e a Xunta no acto de recepción do cadro de Castelao a derradeira leición do mestre que regresou a Galicia 8 anos despois e que se expón xa no Museo de Pontevedra. Amalia Bóveda explica por qué na ferida aberta no 36. Porque non se pode acompañar a quen con seus votos e actos e pactos diarios negan a realidade histórica e institucional do que ese cadro representa. Con Amalia Bóveda e con Manuel Reboiras conversaremos nos próximos minutos neste capítulo no que falaremos e moito de memoria e de desmemoria, e farémolo con dúas persoas que levan anos traballando para recuperar as voces silenciadas e reconstruir o complexo puzzle da memoria. Un desde a investigación, o outro desde o movemento memorialista, e os dous tentando superar moitas resistencias que os levaron ante os tribunais de xustiza. Falamos de Dionisio Pereira e Manuel Monge. O primeiro foi denunciado por sinalar como presunto perpetrador da represión o que foi alcalde de Cerdedo durante a ditadura o falanxista Manuel Gutiérrez Torres. O caso tardou 3 anos en ser sobresido. Estar 3 anos prácticamente en xulgados non foi, demasiado positivo, por decirlo moi suavemente, non? Ao final, inda que gañei tanto en primeira instancia como na Audiencia Provincial de Pontevedra, e que ademais a resolución foi moi taxativa conforme a prevalencia do dereito a saber da ciudadanía, da liberdade de investigar por parte dos historiadores frente a presunta honra, neste caso, a ninguén lle quita o tempo, o desacougo e a situación económica, porque ao cabo eu tuve que pagarme todo, o sea, desde os abogados, os procuradores e demais, e ninguén me resarciu deso, non? Manuel Monge foi encarcerado ata en 2 ocasións durante a ditadura polo seu compromiso político. A primeira en Basauri, a segunda na Coruña, un compromiso que mamou desde pequeno tras a represión sufrida por varios familiares seus logo do golpe do 36. Encima da cama de meus pés non había ningún crucifixo, había un retrato, ¿no? E os retratos de 2 personas ali, que parecían maiores do que era, ¿no? Entón, despois de cateme me explicaron, ¿no? Que eran os irmáns da miña nai, ¿no? Pedro e David, ¿no? Que fueron asesinados, ¿no?
Y entonces, pues, eso fue un poco una primera toma de contacto, ¿no? Dice, mira, en esta familia pasó esto, hubo asesinatos y ahí están David y Pedro y ahí estuvieron, ¿no? Y después, o que un pouco a vida normal en Bilbao, pues eu lembro que poñíamos a radio para escoitar o parte, ¿no? E acababa sempre da mesma forma, ¿no? Viva Franco, arriba España, e empezaba lindo, chinta, bueno, pues eu lembro perfectamente que cuando daban noticias inmediatamente salía Viva Franco e tal. A miña nai sempre, cuando decían Viva Franco e tal, sempre decía mismo, anda fora, cabrón. Botaremos a vista atrás con Manuel Monge para repasar os momentos máis destacados da súa biografía e tamén da súa militancia como integrante activo no movemento memorialista. Pero cando se empezou a traballar pola memoria desde o momento mesmo en que se produciu o golpe? Facíano os presos de Camposancos, ou estampar os seus debuxos no campo de concentración, ou a veciñanza de Baiona, debuxando as 9 cruces na memoria dos 9 veciños asasinados en outubro do 36. Transitaremos por todos estes espazos coa axuda da historiadora Iria Morgade. Facer este tipo de actos onde este a memoria precisamente nun espazo de negacionismo, non? No que se negaba o que había acontecido, pois facer memoria era tamén unha forma de resistirse e de rebelarse contra a propia ditadura, non? Pero ademais, neste capítulo, mergullarémonos nos arquivos da Fundación 10 de Marzo que está digitalizando material relacionado coa memoria do movemento obreiro. Entre as 1.300 caixas de documentos revisadas atoparemos bellos tesouros, como nos conta o presidente da Fundación, Xesús Castro. Tuvemos unha doación de Enrique Lister, o fillo de Lister, o comandante. Temos obxetos curiosos, sobre todo moitos que teñen que ver ca impresión, é dicir, as famosas vietnamitas, fotocopiadoras, maletíns con doble fondo, que eran os que levaban os compañeros. Hai outros asuntos que foron noticia estes días, son as novas da memoria. En Carral comezaron os traballos para tentar localizar unha das dúas foxas comúns que existen no cemiterio de Beira e onde se cree están enterrados polo menos 18 persoas asasinadas tralo golpe do 36. Non será doado. As reformas acometidas no Campo Santo nos anos 50 alteraron moito este espazo, como recoñecen os responsables do Grupo Istagra e o presidente da Asociación Cultura Aberta de Carral, Lois Anxo Ferreiro. No ano 2022 descubrimos que no ano 1951 un cura que estaba Luis Lestón, pois remexeu todo o Campo Santo, e aquela, bueno, pois os técnicos da RMH decidiron que non era viable facer a exhumación. Conclúese en éxito a busca dos restos de 4 vítimas da represión franquista no cemiterio de Vilacova, en Lousame. É a terceira intervención que se fai nesta área para tentar localizar a Manuel García Hermo, Xosefa Becerra e os irmáns Perfecto e Antonio Vilas Romero. Pero, de novo, non foi posible dar con eles. Como medida de recoñecemento, vais instalar unha placa conmemorativa cos nomes de todos eles e iniciarás a tramitación para declarar o cemiterio de Vilacova como lugar de memoria. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña denuncia que o Estado mantén pechado o Pazo de Meirás e aínda non solicitou a súa inscrición no rexistro da propiedade, malia ter pasado xa 4 meses tras a sentenza do Supremo. Hai uns días, un grupo de 40 persoas quedou fora malia ter reservada a entrada ao atopar o pazo pechado. A CRMH coruñesa cualifica a situación de escandalosa. Falece Concha Nogueira Miguel, a nena do Boueva. Morreu en Vigo aos 93 anos de idade. Militante do PC, era filla de Carmen Miguel Agra e Anxo Nogueira Nogueira, dous activistas antifascistas que se suicidaron no ano 37 no Boueva ao seren cercados polas forzas franquistas cando tentaban fuxir de Galicia. A traxedia marcou a súa vida e a da súa irmá Carmiña. A Facultade de Xeografía e Historia da USC rende homenaxe a Xosé Humberto Baena, un dos 5 últimos fusilados polo franquismo. O 16 de xullo inaugurarase ali un espazo de memoria dedicado á súa figura e vaise descubrir unha placa en recordo do estudante vigués e activista político asasinado polo réxime en setembro do 75. O acto asistirán a reitora da USC, o decano Míguez Macho e a súa irmá Flor Baena. A memoria histórica democrática na MIT de Ribadavia, a través de 2 traballos dos que xa falamos aquí, a fortaleza da compañía feroz e Ictus de Chévere, 2 propostas coas que a MIT reforza a súa aposta por un teatro comprometido coa historia, a reparación e a reflexión social.
E Xosé Neira Vila será figura homenaxeada no Día das Letras Galegas de 2027. A Real Academia escolleu o escritor de Grés, autor de Memorias dun neno labrego, falecido no ano 2015. Emigrado na Arxentina no 49, afondou desde Bos Aires no coñecemento da cultura galega e participou desde alí activamente no movemento galeguista da emigración. Foi un auténtico constructor do noso imaginario, e non únicamente a través desa obra que todos temos na cabeza cando sae Neira Vilas, que son as Memorias do neno labrego, sino a través de toda a súa ampla e moi polifacética obra. O Goberno apura os trámites para incorporar máis espazos galegos ao mapa estatal da memoria histórica democrática. Tras a illa de San Simón, as Torres de Meirás e a cidade de Ferrol, o Ministerio decidiu otorgar este recoñecemento a outros 2 lugares enlleiros que representan a violencia da represión fascista, o vello cárcere de Lugo e o Campo de Aragón. Neste lugar, no Campo de Aragón, en Ourense, foron executadas 133 persoas nos primeiros anos do golpe, entre elas o alcalde Manuel Suárez, o poeta Manuel Gómez del Valle ou Erundina Álvarez Pérez, a única muller executada neste espazo da cidade de Ourense. Falamos xa con Carlos Lozano, presidente da Asociación Amigos do Campo de Aragón. Que tal, Carlos? Moi boas. Hola, moi boa tarde. Parabéns, porque tras este recoñecemento hai moito traballo detrás do movemento memorialista ourensán, Sí, a verdade é que sí, e non só pola nosa parte, porque xa son bastantes anos que se está reclamando pois facer xustiza e por en valor este espazo, tráxico espazo, por parte, pois por exemplo, da Asociación de Amigos da República, que levan xa moitísimo tempo. Efectivamente. Entón, pois bueno, é poñer unha primeira pedra, como dixemos outro día ali no discurso. Xa nalgúna ocasión temos falado aquí do Campo de Aragón, non? Este lugar en que foron executadas 133 persoas, nada menos, entre os anos 36 e 39. Vos dicíades outro día no acto, e tamén o reiteraba o secretario de Estado de Memoria Democrática, que foi un lugar especialmente simbólico, especialmente representativo da represión rexistrada nesa provincia, non? Sí, a verdade é que é certo que Ourense ten bastantes, e por desgracia, volvo a repetir, bastantes puntos tráxicos no tema da guerra civil e a posguerra, pero o caso do Campo de Aragón é bastante claro, porque é o punto de Galicia onde a represión oficial, digamos, sumarísima a través desos suizos falsos, se executou a máis persoas, 130, que habería que contar tamén fusiladas no cuartel do Cumial a escasos kilómetros. Por eso tamén falamos un pouco, é iso que reclama tamén Amigos da República, de engadir como lugar de memoria o cemiterio, porque a fosa común non só recolle 130, senón 130 persoas. Entonces sí que é significativo porque é un dos centros onde o xenocidio franquista foi máis relevante en Galicia e obviamente o máis grande de toda Ourense. Claro, para que non coñeza ese lugar, compre salientar que esa era unha zona de un campo de instrucción, non? Do que foi o cuartel de San Francisco, non? Sí, efectivamente, o cuartel de San Francisco, que inicialmente naceu como un convento dos franciscanos, na desamortición a principios da década dos anos 30, 40 do século XIX pasou a uso militar. Aí estivo o Rexemento Zamora 8, e outras divisións, de feito, no mesmo momento do golpe de Estado, pois así foi. Toda esa zona que agora pois é o espazo cultural de San Francisco, que está o oratorio, o arquivo histórico, a biblioteca, e, a escola, creo que de Artes e Música de Ourense, pois nese espazo era xusto o campo de tiro. A relevancia ou a orixe do nome de Campo de Aragón, que estivo investigando o noso vicepresidente Xosé Luis Gómez García, pois non sabemos onde ven, pero é certo que non sabemos, polo menos non identificou cal é a orixe do nome, pero xustamente daba coa tapia do cemiterio. Entón ali foi onde executaron esas execucións, sacando despois da prisión de Ourense ou mesmo a prisión de Celanova, de outros puntos da xeografía ourensá. O procedemento era sempre o mesmo e o perfil das persoas, persoas vencelladas a partidos de esquerda, non, sindicatos, cargos republicanos, persoas sospeitosas, non, de ser partidarios de defender a legalidade republicana, todos eles foron caendo un por un nese lugar, non, como alcalde, por exemplo, como Manuel Gómez del Valle ou como Erundina. Sí, non? efectivamente, a meirande parte deles, aínda que están afiliados, non tiñan un papel, digamos, de primeira liña, pero rapidamente aquelas persoas que sí que tiveran certa
certo pulo público durante os anos da República, pois como o propio Gómez del Valle ou, como xa dixeches, Manuel Suárez Castro e outros tantos, pois efectivamente estaban moi movilizados, sobre todo sindicatos agrarios e sobre todo naquelas zonas de Ourense onde estaba a construción do ferrocarril, que foi tan relevante para a expansión un pouco ideolóxica do anarquismo e socialismo, sobre todo o socialismo que era, digamos, o máis forte na provincia, pois levou a que esas persoas, pois simplemente por estar afiliadas, tiveran ese castigo. De feito, Undina foi axustizadas polo único feito de agochar a un dos fuxidos que no primeiro momento xa estaba en búsqueda de captura. Nomes todos eles que merecen ser recordados. Non sei que implicará esta denominación deste lugar como lugar de memoria cando estea rematado o proceso. Supoño que axudará e contribuirá a que todas estas persoas ocupen o lugar que merecen dentro da historia, non? Sí, a idea, falando así un pouco co secretario de Estado outro día, o que nos comentou era poñer como unha especie de placa cos nomes de todas estas 133 persoas que volvo a engadir. Gustaríame que foran 140 e iso tamén nos fixemos chegar porque vanse facer certas alegacións para engadir o cemiterio e que nos servirá un pouco tamén para intentar forzar que o propio Executivo Municipal que ten a competencia, sobre todo para o espazo, xa non só que este aí unha placa agochada entre o que era a antiga igrexa de San Francisco e os depósitos do Arco, senón pois darlle a denominación que se aprobara no pleno e poñer un memorial, unha especie de escultura coa carta de Manuel Suárez Castro que mandou antes de falecer. Entón, pois a idea é esa, poñer esa primeira pedra para despois continuar, que é o que nos queremos. Non sei con que cronograma traballades, non sei que prazos tedes previstos. Volvo a repetirche o que pudemos falar co secretario de Estado e que o que nos comentou el é que nos vindeiros meses, pois supoño que contra a fin do ano, pois esa placa pois este lista. Nos a idea é o 31 de outubro facer un acto, todos os a idea que temos, que é o Día das Vítimas do Franquismo a nivel estatal, pois intentar conmemorarlo ali. Entonces os visos nosos é pois seguir premendo, intentando que o Executivo pois execute eso que está aprobado onde fai xa 8 anos. E non só iso, nós tamén queremos continuar pois, sobre todo na nomenclatura de moitas rúas da cidade de Ourense, dos puntos da provincia que siguen pois, con personaxes vinculados á ditadura franquista ou á ditadura Primo Rivera ou pois, a outros réximenes cos que se aproveitaron para medrar a costa poboación ourensa. Confiades nun cambio de postura do Executivo Municipal, que esta declaración axude un pouco a mudar e axude a que colabore un poquinho máis co movimento memorialista para conseguir os vosos propósitos, Carlos? A nosa perspectiva foi que, quen acudiu acto a nivel de representación do tenente alcalde, podemos comentar con el para intentar botar unha man, pero polo momento os nosos visos que xa o deixamos no discurso que dimos é que o Executivo ten todo paralizado, eu creo que está esquecido. Non creo que sexa unha das súas prioridades na actualidade. Bueno, pois penso que quedou clara a vosa postura e reitero os parabéns e moitísimas grazas, Carlos Lozano, por atendernos un día máis aquí na Frea Aberta. Moitas grazas, unha aperta. Grazas a vos. Xunto ao Campo de Aragón, o vello cárcere de Lugo será tamén declarado lugar de memoria democrática. A noticia trascendía durante unha visita realizada en xuño polo secretario de Estado de Memoria Democrática a esta cidade e que non estivo exenta de polémica despois de que o novo goberno local impedira ás autoridades acceder ás instalacións da vella prisión alegando que estaban ocupadas por outros eventos, ante o estupor do anterior alcalde e dos seus compañeiros do Grupo Socialista. Que se opoñan a que se celebre ali un acto baixo excusas que, como se viron despois, non foron tal, me parece realmente que marca moi claramente cal é a posición política que hai nestes temas. Tan só 15 días antes, os populares rexistraban no Parlamento unha proposición para que os concellos de Lugo, Santiago e Arzúa retiren todos os monumentos que inauguraron recentemente na memoria do líder política e sindical Moncho Reboiras, asasinado polas costas pola policía franquista no 75 e a quen os conservadores tildan de terrorista. Unha destas esculturas precisamente está situada fronte ao vello cárcere de Lugo. A noticia causou indignación entre o movemento memorialista e tamén no BNG. O portavoz en Lugo, Rubén Arroxo, fala de indecencia.
O Partido Popular vende facer o anuncio indecente de que quere retirar o busto de Moncho Reboiras. Moncho Reboiras foi a última persoa asasinada polo réxime franquista en Galiza. Despois de que o franquismo asasinase a máis de 600.000 persoas, Moncho foi o último, pois simplemente por ser sindicalista e por ser un cadro político. Nós, dende logo, non imos permitir esta traición. Hoxe queremos recibir na ferida aberta no 36 a Manuel Reboiras, irmán de Xosé Ramón Reboiras Noia. Que tal, Manuel? Moi boas, como estás? Hola, boa tarde. E moitísimas grazas por ter a deferencia de falar con nós sobre un asunto tan delicado, non? E supoño que tan incómodo ao mesmo tempo tamén para vos, para a familia, non? Hombre, en principio moi delicado e moi... nos provoca unha gran indignación que a estas alturas que se siga facendo esas alusións, insultos e calumnias a unha persona que deu a súa vida por este país, non? Polo menos pola causa antifascista e pola democracia. Entonces, non se entende moi ben que argumentos poden manexar estas forzas políticas que pretenden facer unha relectura e blanquear o que foi a represión franquista, poñendo en evidencia e denigrando e calumniando a que foron as víctimas, non? Que realmente debía ter do respeto do mundo por parte de todos os que se consideren demócratas en esta sociedade. Bueno, que hai que lembrar, a portavoz do PP Paula Prado chegou a chamar delincuente ao teu irmán, que ademais foi recoñecido polo Estado como vítima do franquismo en 2009, ademais que fixo todo o que fixo por defender a democracia, non? E por loitar contra o fascismo neste país, non? Efectivamente, é dicir, hai unha resolución oficial, xa non é unha cuestión personal da familia ou dos amigos, hai unha resolución judicial por parte do Goberno de España que recoñece pois, as víctimas da ditadura franquista e entre estas múltiples e millares de víctimas desta ditadura nos últimos anos do franquismo evidentemente está meu irmán, Moncho Reboiras, que ten unha resolución do Ministerio de Xusticia de 2009 que se basa nas leis oficiales do Estado, a lei de memoria histórica e memoria democrática, que o recoñecen como víctima. E como víctima, polo tanto, obliga as institucións e os particulares a honralo e a non denigralo. E aquí está se vendo que están facendo todo o contrario, non? Intentando reescribir e blanquear a historia para que as víctimas sean os malos, sean os verdugos, e os verdugos e os dictadores e os que fixeron masacres durante todo o período da ditadura e do franquismo, pois parece que queren poñelos como los buenos de la película, non? Claro, que pasa, non é a primeira vez que o PP intenta ensuciar o nome de Moncho Reboiras, non? Pero desta vez eu penso que se cruzou unha liña moi delicada, non? Que é empregar a Cámara Galega para tentar deshonrar o nome do teu irmán. Efectivamente, é dicir, eu espero que eu, de feito, fixen unha interpelación e unha petición de entrevista co presidente do Parlamento para aclarar todos os temas do que o Parlamento como institución pensa facer e en todo caso, pedir que estes temas tan denigrantes e tan en contra das institucións públicas deste país vayan adiante, non? Espero que me conteste e que entre en razón e que estas cousas non teñan ningún tipo de respaldo institucional en este tempo, no século XXI xa, non? O rexistro desta proposición non de lei foi a pinga que rebordou o vaso despois de meses de desencontros, non? Tras a instalación dun monólito, un busto e unha estatua na memoria do teu irmán en Arzúa, en Lugo, en Compostela. Por que segue incomodando tanto a figura de Moncho Reboiras entre os conservadores? É curioso, é unha pregunta que me estou planteando eu, porque máis é chocante. É dicir, aquí en Pontevedra temos uns actos feitos por xente próxima ao Partido Popular que está intentando integrar a Bóveda todos os anos, Galicia Mártir, últimamente con discursos por parte de alcaldes do PP que realmente chocan
ese tipo de discurso, non? Que intentando poñerse do bando dos galleguistas, polo menos, e últimamente, e agora, nesta mesma 15 días, nesta mesma semana, temos a traída do cadro de Castelao, a última elección do mestre, que é un exemplo da barbarie e da ditadura franquista, e se van a facer aquí na Diputación, ao mando tamén da xente do Partido Popular, todo un acto de homenaxe, é dicir, unha verdadeira contradicción entre o que se está facendo con algúns vellos políticos realmente defensores da soberanía de Galicia e da cultura e da política e de todo, e la contra este ataque visceral á figura de Moncho Reboira, non? Meu irmán. Bueno, un intento casi de intentar reescribir a historia, non? E adaptar o que ti queres, non? Sí, eu creo que é eso, intentar blanquear os represores e a toda a historia que hai da represión franquista, blanqueala, reescribir, facer un relato novo de ese período, intentando justificar e blanquear ese comportamento, e por outra parte, supoño que como ten que haber algún responsable ou algunha persona que hai que atacar, hai que desprestixiar e que hai que calumniar, pois supoño que Moncho é a persona eles elite, non? Porque non ten ningún sentido entre o traballo que fan con Bóveda, con Castelao, e en contraposición Moncho, que en principio sería a continuación lóxica, política e soberana do pensamento de Bóveda e Castelao, non? Non só non soportan as homenaxes a Reboiras, senón que fan o posible por ensucialas, non? Como demostra pois ese ataque vandálico que me refería antes o de Compostela, non? Cando a estatua na memoria do teu irmán apareceu manchada con pintura e acompañada desa nota totalmente deleznable. Os responsables dicían aquilo de, non sei como era a frase, que a democracia e a liberdade non se consegue con violencia, o terrorismo nunca é a solución, etcétera, etcétera. Bueno, non sei que sensación vos causou en vos pois ese acto vandálico. Sí, hombre, un acto máis. Eu, de feito, naqueles días intentei pasar páxina, non? Dixen, isto é un acto máis, a ver hasta onde chegan con esta intentona de desprestixiar e de machacar a figura de meu irmán, e o camiño vese, é dicir, aquí hai unha radicalización por parte de algúns sectores, me imagino, do Partido Popular. É dicir, non creo que sea unha idea general, me refiro das bases, da xente, que eu teño aquí amigos e conocidos do Partido Popular de base que evidentemente están indignados casi tantos como eu por estes tipo de denigracións e calumnias, non? Pero, bueno, é unha liña que debe de marcar o Partido Popular nesta etapa de vinculación orgánica con Vox e a extrema dereita, e en ese camiño parece que queren ir, non? E ademais, o ano que ven seguramente hai eleccións xerais, e se consiguen o poder do Estado con Vox, pois supoño que todas estas normativas, pequenos avances que se lograron en este período da transición, que supoño que se cuestionarán e intentarán botar abaixo, como é a lei de memoria histórica e memoria democrática e todos estes pequenos avances que se conseguiron, non? De momento que si estamos asistindo é un aumento pois desas campañas de violencia contra elementos que representan a memoria das vítimas, non? Falamos do caso do teu irmán, pero non é o único caso, non? Recentemente pois houbo esa vandalización tamén do monumento ás vítimas de Ribeira, ou tamén ataques en Cedeira, en Cabo de Cruz hai uns meses. Non sei, dá a sensación que esta campaña non só está dirixida contra o teu irmán especificamente, ou será unha campaña contra todos aqueles que simbolizades a loita contra a represión fascista? Eu creo que ese é o camiño, non? É dicir, coller elementos ou personas que son simbólicamente ou representan unha loita contra o pasado fascista e a ditadura, e denigrala, calumniala, e que
realmente todos os elementos da represión franquista, de ditadura, do fascismo e de todas estas presións extra radicales da dereita, pois teñan un camiño, bueno, que formen parte de esa lectura que queren facer da historia, non? Facer un relato novo da historia, deixando quedar ben a todo o que foi a represión franquista e toda a historia do fascismo dos últimos anos en España e en Galicia. Esta vez tocou vos a vos, estades no centro da diana despois, bueno, desta actitude do Partido Popular para intentar ensuciar a memoria do teu irmán. Supoño que no medio de tanto odio, de tanto rencor, tamén reconforta, Manuel, recibir mensaxes de apoio como os vertidas desde hai semanas por parte de asociacións e entidades galegas de todos os recunchos do territorio, non? Hombre, sempre anima e sempre dá un pouco de ánimo, porque realmente a indignación e os insultos, as calumnias e as descalificacións que se fan, sobre todo cando se tocan a vena afectiva de un irmán e de unhas víctimas que son como todos son irmáns na historia e na política deste país, pois evidentemente reconforta. De feito, fixemos este comunicado de repulsa na idea de estender a idea de que o fascismo, en definitiva, esta forma de manifestación do fascismo, hai que pararlle os pés e, polo menos, que socialmente e que públicamente haxa unha repulsa de todos estes feitos, non? É dicir, que non é posible que a estas alturas calquer manifestación en este sentido quede impune e que ao mesmo tempo sirva para reescribir a historia dunha maneira pouco recomendable e pouco real, non? E pouco ficticia. Pois nada, con esa mensaxe quedamos. Manuel Reboiras, moitas grazas por pasarte de novo pola ferida aberta no 36, recibe todo o noso apoio. Un bico. Un bico, gracias. Pero as políticas de desmemoria do PP sinalan outra familia vítima da represión, a do histórico galeguista Alexandre Bóveda, asasinado na Caeira en agosto do 36. Desta vez o balbordo montouse co gallo do regreso a Galicia da derradeira lición do mestre, o cadro que Castelao pintou na memoria do seu amigo Alexandre Bóveda e das vítimas da represión franquista e que desde hai uns días se expón no Museo de Pontevedra. O traslado desta obra desde Argentina xestionouna a Deputación de Pontevedra. Tanto os responsables do organismo provincial como a Xunta contaban con que a filla de Bóveda acudira á inauguración, pero Amalia decidiu non facelo. De contado averiguamos por qué. Amalia Bóveda, que tal? Moi boas. Boas tardes. E grazas por pasarse de novo, pola ferida aberta no 36. Vostede dicía que non podía estar ali por coherencia, non? Por que, Amalia? Por que non quixo estar ese? Porque non se pode acompañar a quen con seus votos e actos e pactos diarios negan a realidade histórica e institucional do que ese cadro representa. Claro, porque dan mostras moitas veces desa incoherencia, non? Vostede dicía, non, que eses mesmos representantes políticos que agora presentan esta exposición a bombo e platillo néganse, por exemplo, a institucionalizar o 17 de agosto como Día de Galicia Mártir, non? Efectivamente, non só eso, sino que primeiro o que fixéramos unha petición. Fíxose a petición a todo tantas veces, negarono sempre, entón vou estar ali facendo que me fan gracia, non? Non me fai ninguna, moléstame. Incorporamos a esta charla a Ernesto Vázquez Rey, secretario da Fundación Alexandre Bóveda. Que tal? Hola, boa tarde. Que xestións houbo entre a Administración e a Fundación Alexandre Bóveda relacionadas con esta exposición da derradeira eleición do mestre en Pontevedra?
Pois houve varios contactos, se nos expuxo a necesidade de facer xeiras de actividades ou o que nós quixésemos alrededor do cadro. Debemos dicir que en todo momento o Museo de Pontevedra e, bueno, neste caso a súa directora Ángeles Tilbe, que é a comisaria desta mostra, a derradeira elección do mestre, pois estivo moi preocupada de que o cadro, sobre todo, se expuxera no seu contexto, que se explicase exactamente que era Alexandre Bóveda o que se hacía nesa pintura, e que as obras, digamos, menores, non, que estiveran alrededor dese cadro grande, de grande formato, estivesen en relación a Bóveda. E así, bueno, expóñense os orixinais do Sempre en Galiza, o manuscrito do propio Castelao, e ademais pois, unhas follas de xornal da Argentina do ano 45, onde se presentou ese cadro ali na Diada dos Mártires Galegos o 17 de agosto do 45. E entón que foi o que máis vos incomodou por parte da administración? Incomodounos un pouco a doble vara de medir, non? Un pouco viñamos destes premios pontevedreses de honra, onde Amalia recibía ese premio pola traxectoria, non? Na defensa da memoria histórica e da memoria do seu pai, e onde o propio presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pois un pouco, vamos a dicir que insultou, non, a propia premiada, dicindo pouco menos que quen matara a Bóveda fose un fascismo de esquerdas, non? Equiparando ambos bandos ou facendo unha sorte, non sei, de equidistancia rarísima, que nos pareceu que non, vamos, que non procedía en absoluto. Isto tamén provocou que a propia ausencia de Amalia, explicada como se fixo públicamente, bueno, acabou dando que o presidente da Xunta estivera na inauguración da derradeira elección do mestre e non abrir a boca, non tomar a palabra para facer un discurso, porque calquera cousa que pudera decir iba a resultar fatídica, entón optou por non falar. Percibides que está aumentando esta equidistancia, este branqueamento por parte sobre todo da dereita galega e española relacionada ca memoria? Sí, pero porque se cambian os paradigmas, porque se intenta sempre contar a historia ou retallar da propia historia elementos que para eles distorsionan, non, no discurso político. Entón é moito máis fácil dicir que dá o mesmo un totalitarismo de esquerda ou de dereita cando, pois, no caso de España ou no caso de Galiza, non existiron, non? Entón, claro, se as cousas as contas distorsionadas ou como marcos xerais en entrar no concreto, non? Pois claro, acaban pois converténdose un pouco todo no mesmo. Dígame unha cousa, Amalia, para unha persoa como vostede, que é vítima directa ao final da barbarie franquista, non, que lle arrebataron o seu pai antes de que vostede nacera, non? Que é peor, o silencio, o esquecemento ou esta terxiversación e manipulación da memoria? Para min é malo as dúas cousas. Porque o silencio moitas veces tamén tes que aochar a cabeza porque mirante así un poquinho de lado. E por outro lado, pois que sempre estamos non e que... Claro, eu non sei se teme que a utilización que poida facer a dereita da memoria histórica democrática de figuras, pois como por exemplo como a do seu pai, como do propio Castelao, teme os efectos que esa mala utilización pode provocar na sociedade, esa manipulación da memoria de persoas tan destacadas da nosa historia? Pois sí, temos moito persoas en Galicia para sentirnos orgullosos deles. Pero eles parece que non son galegos, que todos son ahora ademais únense con vos e cada vez xa non hai nin dereita nin esquerda, aquí hai a ver o que podo coller cada quen. Neste caso, afortunadamente, temos a Amalia Bóveda, a memoria viva ao final, non? Do que aconteceu para explicar ben as cousas, non? Pero quizáis sería necesario, Ernesto, facer tamén máis pedagoxía nas escolas, nos medios, para que queden, para poder explicar con máis claridade que foi o que aconteceu no 36. Por suposto, unha das asignaturas pendentes que dende a Fundación temos e ademais foi un acordo tamén que se adoptou non hai moito tempo no seo da Fundación é realizar unha unidade didáctica para explicar nos coles, nos institutos quen foi Alexandre Bóveda, que foi o que fixo, centrarse sobre todo iso na súa labor como funcionario e como político economista galego e a súa visión non un pouco universal
bueno, que o levou a facer esa arquitectura, non, do Estatuto de Autonomía. Para nós iso é fundamental. Vostede no comunicado que enviaron os medios de comunicación antes da inauguración da exposición, ela dicía que, bueno, que está un pouco enfadada, non, cos responsables políticos, pero non neste caso co Museo de Pontevedra como institución, non? É unha cousa, son críticas que se dirixen sobre todo aos representantes políticos, non, Amalia? Non, eu sí, porque eu de nós en Pontevedra xa estemos en Pontevedra, en Pollo, eu en Ourense, en algún concello máis. Xa está institucionalizado o Día de Galicia Mártir. Claro que sí. Pero, en cambio, o que pretendemos é que sexa a Xunta a que o reconoza. Claro. Foi ou vai ir ao museo a visitar a exposición? Non, vou o día 10 ás 12 da mañán e vou a estar ali soa con o cadro, porque a directora do museo, que é un encanto de persoa, e toda a xente que está no museo traballando e demais, pórtanse moi ben, comigo son la mar de atentos. Claro. Xa me dixo que ese día, cando vaya eu, que non vai estar ninguén ali, non vai haber visitas programadas. Moi ben. Vostede a primeira vez que viu o cadro, que sentiu, Amalia, recorda? Non, o cadro eu xa lle coñecía, porque eu teño todo o de Galicia Mártir de Castelao, teño todo lo de la guerra e todo, teño todas as fotografías de Castelao. Claro, pero velo así a gran formato é outra cousa, non? Bueno, en formato grande, bueno, parece que donde máis me emocionei foi en Ourense. E en Ourense tamén estaba Valentín comigo, pero ese día o pobre estaba maliño. Pero en Ourense sí me emocionou moito, porque en Ourense foi acollida, a pesar de que Baltar era do PP, pero acollernos la mar de ben. Nese cadro vostede ve reflexado de algunha forma o espírito do seu pai? Pois sí. Vexo que hai un persoaxe que deu a súa vida por defender a vida de todos os galegos. En agosto vanse cumprir 90 anos, non, dese vil asasinato a mans dos fascistas na Caeira. Amalia, ao paso do tempo, supoño que esa data sigue estremecendo a unha, non, Amalia? Non sempre. Non só esa data, senón que a vida túa sempre está, a ver, como che digo, vai en línea directa con o que pasou. Toda a súa vida está condicionada por aquele episodio, non? Efectivamente, non pasaba a palabra condicionada. A miña vida está condicionada polo que pasou. A miña e a de meus irmáns. Foi sempre unha cousa que nos marcou. Desde logo, todos os anos se lembra a figura de Alexandre Bóveda, tanto ese día como outros días, non? E vostedes tamén, como familia, pois intentaron movementos para reparar a memoria do pai, non? Pero teñen algunha espiña cravada, Amalia, algo que lles gustaría que se fixese pola memoria de Alexandre Bóveda que ainda non se fixo? Hai tantas cousas que eu quixera que lle fixeran. Pois simplemente ter un museo onde podamos ter as poucas cousas que quedaron de meu pai, e que casi hubiéramos logrado cando en Pollo se vendeu o Pazo de Besada, e que había na entrada había unha casiña e decían que nos iban a dar unha parte para que puséramos o museo. E bueno, non se fixo nada, pero sí, eu teño unhas cousas del, moitas. Teño unha habitación que é unha preciosidade, que durmo con eles todos os días, e cando non durmo, pois veo reflexado como se estiveran ali eles a meu carón. O seu pai e a súa nai, non? Pois igual algún día, Amalia. Pois sí, non sei se eu chegarei a ver.
Esperemos que sí. Non sei se chegaré a ver dúas cousas polas que miña nai sufría moito. Por eso, porque non o xuízo que non o anularan. Porque é moi triste cando colles a ver como é, un certificado de defunción que te dicen que foi pasado polas armas. Por qué? Por qué? Que fixo el? Que fixo el contra o Estado? Non fixo nada. Simplemente loitou porque Galicia estivera donde debía de haber estado sempre, que nunca estivo. Os galegos sempre estuvimos bastante masacrados. O 17 de agosto, como decía antes, cumpriránse 90 anos, non, do asasinato de Alexandre Bóveda na Caeira. Non sei se dende a Fundación tedes preparado algunha actividade especial para ese día ou para este ano no que se cumpren os 90 anos do golpe. Pois temos unha actividade especial que ademais creo que vai ser moi emotiva porque, como sabes, existen as cascas de Piñeiro, do Piñeiro contra o que se fusilou a Alexandre Bóveda, que Amalio Álvarez gardou durante toda a súa vida en secreto. E agora que sabemos que as temos na Fundación, imos facer unha actividade precisamente con esas cascas de Piñeiro e a propia Amalia Bóveda diante do cadro, non diante da instalación da derradeira elección doméstica. Non sei se nos podes adiantar algo, non? Eso é secreto en total, non? Pois mira, de momento é un pouco segredo. Eu adiantaría xo encantado, pero de momento non o podemos desvelar. Non pasa nada. Ernesto, pois moitísimas grazas polo labor que realizades e por pasarte tamén pola Feria Aberta no 36. Grazas e unha aperta. Moitísimas grazas a ti. Apúntame aquí a Amalia, que grazas tamén a Valentín, que efectivamente iso non nos acompaña, pero que tamén forma parte deste trimonio que temos aquí montado. Claro que sí, unha aperta tamén a Valentín desde aquí. Grazas aos dous, unha aperta. Graciñas a ti por chamar. Moitísimas grazas. Adiós. Os historiadores e investigadores levan décadas traballando na recomposición do complexo puzzle da memoria, pero son moitas as resistencias que atopan o seu paso. Todos temos varios casos na retina, como do investigador Carlos Babío, que foi demandado pola familia Franco polas súas investigacións sobre o expolio de Meirás. Eu tuve varias demandas da familia Franco por inxurias e calumnias a un dictador. É dicir, ás alturas do ano 2022, eu tiña que estar desfilando polos tribunais para intentar demostrar que o defenderme de que eu non inxurara a un dictador. O 19 de Meirás, ese grupo de activistas denunciado pola familia do ditador por asaltar o Pazo no ano 2017. A Fiscalía chegou a pedir para eles 247 anos, 13 para cada un dos encausados, ademais de multas e indemnizacións. O caso foi arquivado en 2022. O deputado do Bloque Néstor Rego foi un dos encausados. Isto era o mundo ao revés, non? É dicir, son os francos que se apropian do Pazo de Meirás e aínda pois son aquelas persoas que estábamos reclamando a restitución dos incautados as que estábamos en risco de sermos condenados, acusados polo Franco, por exemplo, pois dun delito de odio, non? Pero se hai un caso emblemático é o do investigador Dionisio Pereira. Estivo máis de 2 anos en litixios cos familiares do alcalde franquista Manuel Gutiérrez Torres porque o sinalaban no seu libro sobre a represión en Cerdedo. Saudamos xa a Dionisio Pereira. Que tal? Moi boas. Hola, boa tarde. Dionisio Pereira, especialista na represión franquista, na historia do movemento obreiro social en Galicia, leva máis de 40 anos dedicado a esta tarefa. Autor de arredor de 400 publicacións individuais e colectivas, galardoado co Premio de Investigación en Ciencias Sociais no ano 88, co Premio Roberto Vilar Bolaño e o Premio Galiza Mártir en 2007. Eu imagino, Dionisio, que nestes case 50 anos de carreira serían moitísimas, non? As resistencias que atopaches no teu labor como investigador, non? Sí, bueno, o que o noso colega Carlos Velasco define como memorias avergoñadas, persoas que non asumen o que lles aconteceu, obviamente pola dureza, non, de esas lembranzas, non? Pois tristemente é algo moi común. Moitísimas familias que sufriron a represión franquista onde era terrible, pois prácticamente non se falou nunca máis xa dela, non?
e despois incluso hai xente que nega totalmente feitos que, bueno, que son objetivos, que sabemos que aconteceron, pero que foron borrados de maneira dramática, creo eu, da memoria de algunhas persoas, sobre todo en lugares que padeceron bueno, terribles circunstancias, ¿no? Sobre todo xa con o tema da guerrilla nos anos 40, eso é tristemente moi común. O silencio, o negacionismo son algunhas das barreiras os que vos enfrentades os investigadores. Claro, ti levas tantísimos anos nesta tarefa que supoño que habería distintos estadios, non? Distintas etapas. Neses primeiros tempos, nos anos 80, no que estreábamos a unha novísima democracia, no que ti xa empezabas a remexer en papéis, non? Para reconstruir a historia do movemento obreiro. Aí nese momento, cales eran as principais dificultades? Bueno, a principal dificultade non era tanto, neste caso, a historia oral, non? Porque neses anos, fins dos 70, fins dos 80, aínda quedaban xente que vivira en primeira persoa aqueles acontecementos, e mesmo que tiveran responsabilidades sindicais, por exemplo, o que eu traballaba, non? O tema da CNT, coñecín xente que bueno, que tivera cargos, e entón, pois, normalmente, non somente non teña problemas para falar, sino ao contrario. Falaban moito, non? Falaban moito. Sí. Non? A memoria oral é importante, non? A hora de reconstruir o relato, porque ás veces, pois vense estudos moi academicistas que prescinden deses testemunhos orais. En que medida son importantes? Vamos a ver, eu son un historiador como diría Prada, José Julio Prada, por su capión. Es decir, eu son economista, son licenciado en Ciencias Económicas, ¿no? Pero me dediqué ao traballo da historia porque realmente o que me gustaba, ¿no? Ao longo de todos eses anos, ¿no? Entón, eu tamén non tive moita carga teórica, por decirlo así, para levar a cabo estas cosas. Eso, de alguma maneira, fuimos aprendendo en base ás condicións que tiñamos, non me refiro aos anos fins dos 70, perdimos dos 80. E aí o problema non era tanto, como che decía, de xente que non falara, este tipo de persoas, non? Despois era distinto, pero senón que os arquivos eran un desastre. O sea, en aquel momento hai que tener en conta que hasta o ano 2004 non se abriron os arquivos militares. É dicir, non pudimos ver as causas militares que ahora botamos man delas continuamente, non? E entón, naturalmente, utilizamos a historia oral un pouco para contrastalas, non? Pero en aquel intre os arquivos nos decían tristemente moi pouco, non? Prácticamente periódicos, as hemerotecas, é o que realmente traballábamos, non? Porque o resto non tiñas acceso. Por exemplo, o arquivo do Goberno Civil da Coruña non se pasou ao arquivo do Reino de Galicia, pois precisamente hasta mediados da década dos 80. É dicir que neses anos tivemos que botar man da xente que falaba, non? Claro. Entón, que pasa? Cada un pouco aí ten a súa historia, porque a mí me interesaba moito que acontecera na República, un pouco para reconstruir todo o que fora pois, un tecido asociativo que intentou mudar o país, non? E normalmente sempre acababa falando da guerra. O sea, ao final sempre falaban da guerra, decir, porque todo o que me contaban sempre ao final resultaba que fora esnaquizado por a brutalidade, no, da represión. Pero bueno, en ese momento o principal problema para min eran os arquivos que prácticamente non podías contar con eles, e con isto, cuidado, non quero facer unha crítica a moitos facultativos e facultativas que se desvivían, non? Moitas veces non tiñan medios ningún, prácticamente, non podías facer ninguna fotocopia, o sea, aquilo era unha situación moi tercermundista, non? Claro. E despois a cousa mudou, porque, claro, a partir xa dos 90, a xente foi morrendo, os que directamente viviran aquelo, xa tivemos que falar con familiares, xente ou veciñanza, non? E entón, aí é onde xa empezamos a cobrar, vimos moi claramente estas memorias avergoñadas que che acabo de decir, onde moitas veces atopaba xente, a mellor facías
moitos kilómetros para facer unha entrevista e ao final tiñas que volver. E viñas de Baleiro. Totalmente de Baleiro, non? Claro. Dionisio Pereira foi un dos primeiros investigadores en sinalar directamente os responsables da represión. No ano 2007 foras demandado nos xulgados polos familiares do alcalde franquista de Cerdedo, non, por unha frase publicada nun dos teus traballos. Como viviches persoalmente aquel proceso? Bueno, a mí colleume de sorpresa, porque, primeiro, a frase, a verdad que é o típico que pos presunto sempre, non, para que non haxa ningún tipo de problema. Pois había ese presunto, non? O sea que eu creo que a outra parte se pasou, quiso dar un escarmento en un lugar como esta Terra de Montes, onde o Partido Popular, pois, a dereita dominaba dunha maneira total, e esta familia, pois, tiña, pois, man dentro do Partido Popular, e entón, pois, quiso fazer un escarmento e creo que lle saiu mal. Pero, particularmente para min, estar 3 anos prácticamente xulgados non foi, en fin, demasiado positivo, por decirlo moi suavemente, non? Ao final, inda que gañei tanto en primeira instancia como na Audiencia Provincial de Pontevedra, e que ademais a resolución foi moi taxativa conforme a prevalencia do dereito a saber da ciudadanía, da liberdade de investigar por parte dos historiadores frente a presunta honra, neste caso, pois, inda que eso foi moi positivo e mesmo creo que valeu para outras denuncias que hubo despois, a ninguén lle quita o tempo, o desacougo e a situación económica, porque ao cabo eu tuve que pagarme todo, o sea, desde os abogados, os procuradores e demais, e ninguén me resarciu deso, non? Pero bueno, eso, o sea, acaso é o menos importante, e na que poda a outra xente sí que lle poda ter importancia porque lle pode afectar duramente, non? Claro. Nas súas condicións de vida, non? Pero bueno. Daquela creo que chegaran a presentarse hasta un manifesto de apoio con 200 asignaturas. Ti senticheste apoiado pelos teus compañeiros naquel momento? Bueno, máis que eso, é dicir, ao final, vamos a ver, eu digo claramente, eu politicei, digamos, o que unha vez que suben que estaban en abogados, collemos de sorpresa, te digo, porque ademais isto veu por unha moción que se presentara no Concello de Cerdedo de eliminar a rúa que ten o nome de ese alcalde, que é Manuel Gutiérrez Torres, o alcalde franquista, presuntamente vinculados ás represalias que hubo neste Concello, pois en principio se aprobou por todos os grupos, o Partido Popular incluído, PSOE e Bloque Nacional Galego, pero eu non era concelleiro, non participara para nada nesa resolución, pero como escribira o libro, botaron a culpa a min, vamos a, de que fora eu instigador daquelo, en absoluto. Claro. Pero bueno, o que está claro que eu estaba totalmente a favor de que se retirara esa rúa, que por certo, tristemente, sigue tendo o nome de Manuel Gutiérrez Torres e habería que modificalo. Pois, bueno, e a partir de aí, como te digo, politicei no sentido, decir que o ataque que recibín para mí un ataque político, porque de alguma maneira intentaban intimidar de maneira judicial todas aquelas investigacións, ¿no?, que estábamos a dar a cabo para coñecer digamos, o alcance da represión franquista cada un nas súas zonas, non? Claro. E iso para mí é claramente un procedimento político e respondí da mesma maneira. Eso prácticamente tuve apoio de todos os grupos, ainda que teño que decir que parte do PSOE non o fixo, outra parte sí, pero outra parte non. E o resto, dentro dos historiadores e investigadores tanto da academia como de fora, pois foi masivo, e non somente dentro do noso país, sino do resto do Estado español e mesmo de zonas de Argentina, por exemplo, Francia e algúns lugares. Foi bastante sorprendente e eu creo que eso precisamente foi o que a esta familia lle deu, digamos, bueno, a certeza de que meteran a pata, non? Xa, un episodio moi desagradable, moi sonado, pero en que medida foi importante tamén para animar a outros compañeiros e compañeiras a rachar con esas bellas resistencias e poñerlle nome e apelidos os vitimarios, Dionisio? Ou sigue habendo aínda silencio neste sentido? Eso é complexo, porque por un lado
tiven problemas para continuar a falar. Como te digo isto, o que se intentou é, de alguma maneira, pechar a porta á historia oral, non? Esa que necesitábamos urgentemente, non? Recoller, porque se morría xente, non? E mesmo en algúns dos casos que hubo, paralelo ao meu, que hubo varios, os máis importantes, se intentou tamén penalizar non só aos historiadores e investigadores ou investigadoras, sino tamén aos testemunhos, é dicir, aos propios persoas maiores que falaban, non? O caso de unha investigadora asturiana, que Marta Capín, que a ela tamén lle fixo unha demanda, non somente a ela, sino a unha persoa de 94 anos que fuera que lle contara as cousas. Eso é terrible, non? Eso que quere decir? Eu sí, vivín en directo de que algunhas persoas maiores nas que falaran con elas, despois pois foron moito máis reticentes para falar comigo, né? Digamos que eu era un problema andante, non? Eso por un lado, pero por outro lado tamén é certo que eu creo que toda a movilización que hubo, non somente, e naturalmente todo o movimento memorialista tamén, unanimemente, eso eu creo que, tendo en conta un pouco o que aconteceu despois, tendo en conta que isto foi no 2007, no 2007 ainda non comezáramos a traballar nos vitimarios, que algo que ainda hoxe está pendente en boa medida, pero que xa se empezou a publicar, ademais de maneira sin demasiados problemas. É dicir, que sí que despois desto, que empezamos a traballar no tema dos vitimarios, sorprendentemente para mí non hubo moitos máis casos. Sí que houve, ¿no? Pero de feito hai 5 anos, pues, o caso famoso de catedrático de Universidade de Alicante, Juan Antonio Ríos Catalá, Carratalá, perdón, tamén un investigador navarro que se chama Fernando Miquel Arena, tamén foi denunciado hai 5 anos, e aquí en Galicia o compañeiro Carlos Lavío, que escribiu o libro de Meirás, e que acabou tamén nos tribunais. Sí, tamén levaron os netos de Franco, non? Pero xa non foron moitos, é dicir, que no tempo en que a mí me pasou isto, unha das cousas de apoio foi moi importante, foron unhas xornadas que se fixeron en Nogrove, un pouco organizadas pola Consellería de Cultura do Bipartito, na que se defendía precisamente o dereito a investigar, non? Entón, en estas jornadas participamos 6 ou 7 persoas de todo o Estado, entre eles Santiago Macías, por exemplo, non? O Dolores Genovés, que tristemente finada, non? Que era responsable de documentarios de TV3 catalana. Entón, foi unhas horas moi interesantes, e eu creo que de alguma maneira isto foi un pouco fixo dar un paso atrás, non? A presuntas familias que intentaran seguir por este camiño da honra, e mesmo, digamos, por a parte da dereita. É dicir, digo porque, como dos últimos anos, estes tres casos que te digo, pero foron hai 5 anos, dicir que cando agora sí xa estamos traballando no tema dos vitimarios, isto non, digamos, os ataques por o tema da defensa da honra, ainda que existen, non son tan directos, non foron a máis, non? Eso tampouco non quere decir que a cosa non mude, porque tal como están... Claro, e hache preguntar agora neste contexto actual, non? No que asistimos claramente un branqueamento da ultradereita, negacionismo do fascismo, unha nova manipulación do relato, fin ao cabo, non? Cal é o reto do investigador e como vencer estes obstáculos? Bueno, eu sempre dixo que había que confrontar. Como eso non quero decir que teníamos que andar a tiros, ¿no? Pero sí que confrontar. Non podemos permitir que o fascismo volva a impoñernos como tenemos que facer as nosas vidas. E o que non pode tampouco impedir é que todo o que aconteceu se siga, digamos, persistindo na impunidade dos represores, porque eso precisamente, desfacer eso, é fundamental para deslegitimar o franquismo sedicente que aínda tristemente condiciona a sociedade española.
Entón, non podemos dar un paso atrás en ese sentido, e por o que vexo os meus compañeros, colegas, homes e mulleres que traballamos nestas temáticas, eu creo que por os traballos que leo deles, como che digo, afrontan valientemente esta cuestión, e eu creo que hoxe xa con toda a prudencia e con todo o rigor e con todo o contraste xa decimos nomes cando hai que decilos. Leva case 50 anos, como digo, intentando recompoñer ese puzzle da memoria, e nada, ven de publicar con Eliseo Fernández unha ampliación daquele estudo tan importante sobre mulleres libertarias na Galiza. Queda ainda moito por investigar, Dionisio, sobre o papel protagonista das mulleres na historia do movemento antifascista e da resistencia antifascista en Galicia. Eu creo que sí. Eu creo que a aplicación da digamos, unha visión de xénero debe ser transversal. E entón, nese eido quedan moitas cousas que investigar. E tamén penso que o testigo debería ser tomado precisamente por xoves investigadoras, mulleres. Pues, por exemplo, como a Tamara López, que vimos en Celanova ha ido un par de días. Eso que hoxe é preciso. E tamén penso que esta visión de xénero é moi enriquecedora, precisamente, bueno, para coñecer en maior medida o que aconteceu, e volve, digamos, a poñer, digamos, en valor todo o que é a cuestión da historia oral, que é fundamental, precisamente no caso da represión sexuada, non? Porque tristemente non foi recollida moitas veces nas documentacións. Dionisio Pereira continúa traballando, sei que vais a ir publicado en breve outro traballo de investigación, non sei se quere falar sobre el. A miña pregunta é que episodios da represión franquista en Galicia continúan prácticamente sen estudar, e que caixón, que documentos que están aínda baixo chave che gustaría acceder a eles? É unha pregunta complexa, tiene que pasar revista, ¿no? Pero a mí se me ocurre, por exemplo, unha cousa, o que é a represión económica, que está moi ben traballada por Julio Prada, no que é a represión regrada, pero está moi pouco estudada o que foi a represión a brava, é dicir, a represión que se produce sin ningún tipo de cobertura legal, ¿no? Inda que eso de cobertura legal hai que poñer entre comillas, porque a legalidade dos expedientes de responsabilidades políticas, ¿no? do franquismo, ¿no? Pero a represión, digamos, o expolio que ten, sobre todo nos primeiros meses, pero continúa prácticamente, e despois se volve a reproducir nos tempos da guerrilla, o expolio das casas, de todos os bens que había nelas. Isto sabemos moi pouco, porque tamén mesmo, e moitas veces vai xunto coa represión sexuada. Moitas veces as mulleres se les deixan en absoluta miseria, ¿no? E les pasa pues todo o que sabemos que pasaba, ¿no? Entón, esta represión económica ainda está por enxergar a importancia que tivo precisamente de cara a condicionar digamos, a vida de moita xente, sobre todo xente que non era dicta do réxime, non? Hai moita xente que non tivo outra que dedicarse a sobrevivir, porque non había nada, non había, en fin, medios para nada, prácticamente para sobrevivir, non? Entón, isto eu creo que é algo que é necesario avanzar, e tamén o tema da guerrilla. O que pasa é que agardamos que se publiquen algunhas teses que xa están en marcha. Bueno, xa se aprobaron, bueno, pero non están publicadas, non? Entón, estas teses que dan unha visión global da guerrilla e a vincula de alguma maneira ás resistencias campesinas, para min son moi importantes de cara a superar, digamos, unha etapa que comenzou hai casi 50 anos Harun Jaime, da unha visión de conxunto da que é a guerrilla en Galicia, pero que desde o ano 80 prácticamente non tivemos máis que traballos descriptivos de zonas, non? Pero non
non globalmente, e non sin facerse tamén unha visión analítica da relación da guerrilla coa sociedade na que se produce, non? Neste caso campesina. É unha temática que a mí me interesa moitísimo, na que polo que está publicado aínda está en mantillas, pero que eu creo que de aquí a poucos anos isto empezará a avanzar bastante. Quedan moitísimos capítulos por escribir, nos seguiremos moi de preto a obra de Dionisio Pereira. Moitísimas grazas, Dionisio, por pasarte pola Ferida Aberta no 36, foi un placer. Gracias a vos, a ti. Unha aperta. Ala, hasta luego. Neste percorrido que facemos hoxe polo universo da memoria e da desmemoria, queremos deternos na traxectoria dunha das voces máis destacadas do memorialismo coruñés, o sociólogo, pedagogo e expresidente da CRMH Manuel Monge, encarcerado ata en 2 ocasións nos últimos anos do franquismo e unha das persoas que máis leva traballando para tentar erradicar das nosas vilas e cidades a simboloxía franquista. Manuel, moi boas. Moi boas, aquí benvido estamos. A Ferida Aberta no 36. Non sabes cantas ganas tiña de falar contigo, porque eres todo un referente, non? Unha persoa que tes aí. Bueno, nada, de referente desde nada. Desde que era ben nova, non? Estamos falando dunha persoa que naceu en Valladolid, non? Sí, en Laguna del Duero, en Valladolid. Non sei se xa cumpliches xa, hai 79 anos, que levas décadas contribuindo a reescribir ese relato desde a investigación, pero tamén desde o activismo. Eu teño unha curiosidade, quería saber un pouco como nace o teu compromiso antifascista, como lembras a tua infancia, a tua adolescencia en plena ditadura franquista ali en Laguna de Duero, en Valladolid. Bueno, comenzar dicindo que meus pais e meus irmáns maiores eran de Dueñas, ¿no? Da provincia de Palencia, ao lado de Vente de Baños, ¿no? Donde está o monasterio da Trapa, ¿no? Que é moi coñecido, ¿no? Bueno, pues en Dueñas, pues en 1936 era un concello dos 3.000 habitantes, ¿no? Entón, prodúcese o golpe militar de 1936, entran os fascistas en Dueñas e hai 125 personas asesinadas. De unha poboación de 3.000 habitantes, 125 persoas asesinadas. Desas 125, 25 eran mulleres, que é un tanto por cento elevadísimo, ¿no? Para a proporción que había normalmente, pues asesinaban a mulleres tamén, pero claro, unha proporción tan elevada non é normal. E en esa entrada dos fascistas en Dueñas, pues entre as persoas asesinadas, pues había 6 persoas da miña familia. Estaban 2 tíos meus, un de 32 anos e outro de 22, Pedro González de Gazopo, que era teniente alcalde, por la Unión Republicana de Dueñas, e outro David González de Gazopo, que tiña 22 anos, ¿no? Que, bueno, a miña familia, pues, tiña terras, tiña unha tenda, tiña unha panadería, cada un pouco persoa pues, se dedicaba a unha actividade dentro dos irmáns, e David teña un taxi, se dedicaba un pouco a transbordo, un pouco de transporte de la xente. Entón, a raíz de aí, pois, a represión foi tremenda, ¿no? En Dueñas. Que ocurrió? Pois que miña nai, que nunca calaba, ¿no? Era unha persona moi rebelde, pues cuando fueron los asesinatos, a xente dentro do povo sabía perfectamente quién eran os asesinos e quienes colaboraban en esa represión, ¿no? Pues imagínate una situación un poco tan pequeño, pues después de estos asesinatos tan tremendos, ¿no? Una de las personas asesinadas, estas mujeres, era a tía Alfonso, que era irmán de meu avó, e resulta que tiña 68 anos, que era moita idade. Chegan a casa, preguntan onde estaban os fillos, di que non, que marcharan, que non estaban, a levaron a ela e apareceu unha cuneta pues, asesinada, ¿no? Digo, para ver un pouco o clima de terror. Total, que a miña nai non calaba e cando iba pola rúa e veía alguén que participou na represión, pues claramente decía criminal, decía un pouco a definición do que era, ¿no? Total, que pues enterarme despois de moitos anos de por que nos marchamos do povo, ¿no? Pues chegaron un pouco a alguna xente de confianza da miña familia a dicirle ao meu pai, dice, mira,
Jesús, que tenés que tener cuidado y tomar medidas, porque es que la Juliana, por mi madre, que se llama Juliana, Sí. pues anda por ahí, pues cuando se ve con la gente que participó en la represión, pues que anda diciendo yo que son unos criminales, ¿no? Y tenés cuidado que pueden un día pues provocar un disgusto, ¿no? Con la Juliana y tal, que no callaba. Total, que bueno, fue tal la presión que tuvimos que marcharnos de Dueñas, ¿no? Fuimos a parar a Laguna de Duero. Meu pai fixera a mili, el servicio militar en África, y ali parece ser que aprendió oficio de herrador, ¿no? Y entón fuimos a Laguna de Duero e eu nací ali, no herradero, ¿no? E como foi a vida aí? Bueno, pues eu nací no 47 e estivemos prácticamente ali en Laguna de Duero hasta 1951, ¿no? E marchamos a Bilbao porque meu pai empezou a traballar a través de un familiar que coñecíamos e que era abogado en unha fábrica, na naval, e resulta que empezou a traballar aí na naval de Sestao. E estivemos ali, vivindo en Bilbao desde 1951. Bueno, total que en 1968, pues tivemos a mala sorte de que un irmán meu, eu tiña daquela pues 21 anos e mi irmán 18, pues morreu afogado ali en un río de un ataque de hidrocusión que pegou un latigazo no corazón e quedou ali tieso, ¿no? E entón, pues, pocos días despois de esa desgracia, pues fui a darle un paseo por Erandia, aos 15 días, e levaba daquela na solapa da chaqueta unha insignia cunha pomba, a pomba de Picasso, Entón, daquela consideraban que podía ser motivos de detención porque podía ser un elemento de insulto e de falta de respeto á legislación vicente, ¿no? Levar unha insignia coa pomba de Picasso. Isto, claro, se conta e pode parecer unha cosa de joder, fíxate ti, ¿no? Bueno, entón, eu xa en esa detención que tive, leváronme 3 persoas de paisano. Estaba pola rúa e detuvéronme, digo, pero que pasa aquí, no? E entón eran 3 personas de paisano, me colleron entre todos e me levaron a cuartel da Guardia Civil en Erandio e de aí directamente estuve unas horas ali en el cuartel da Guardia Civil e directamente a prisión de Basauri. Entón pasé ali mes e medio, a multa correspondiente, ademais, todo iba polo militar, ¿no? Todo que iba polo militar, e entón estuve mes e medio ali no cárcere de Basauri. E cal era o delito que poñan os papeis? O delito, pues, decían que eu insultar as Forzas Armadas. Bueno, claro, no, tenían que decir algo, ¿no? E entón, no, es que fuimos a deterlo e empezou a decir no sé qué, a meterse con as Forzas Armadas, que caño. Eu estaba ali, leváronme, non dice nada ni pío, ¿no? Leváronme a rastras a cuartel da Guardia Civil e vamos, malos tratos no cuartel da Guardia Civil e de aí directamente a prisión de Basauri, ¿no? En Basauri, como dices, estiveches mes e medio e aí coincidiches con Nicolás Redondo e con Agustín Ibarrola, ¿no? Había xente do máis variado, claro, hai que facerse un pouco cargo de idea da situación de represión. Pouco despois había un estado de excepción e entón, pues, detiñan a xente por cualquier motivo. Bueno, pues, por suposto, a xente que despuntaba un pouco, facía algún tipo de actividade sindical, pues iba directamente ao cárcel, ¿no? Bueno, pues ali estaba Nicolás Redondo, que era o secretario xeral da UGT daquela, e había moitos traballadores tamén, había xente tamén que estaba acusada de ser deta, e despois había pues grupos enteiros de xente, bueno, estos son de Ondarroa, pues 30 xente nova, ¿no? De Ondarroa ou de Lequeitio, ¿no? E que ocurría? Pues que ao mellor un fin de semana pues organizaba unha excursión desde Ondarroa a Virxen de non sei onde. E en esa excursión que iba moita xente nova e que, bueno, pues que iban ese día, os paraba a Guardia Civil, tomaba nota de todos os que iban a esa Guardia Civil e al cabo de unos días recibieron una notificación diciendo que por ir vostede de excursión tal, fue detido en ese autobús y al cabo de 3 meses te venía una notificación que tienes que pagar una multa tremenda, ¿no? Claro, no se pagaba multa porque no hacías nada. Sí. Si pagabas a multa, poco después pues recibías otra, ¿no? Y entonces esa gente pues pasaba una temporada de 2 meses por multa gobernativa y después de 2 meses marchaba a otra casa. Esa era un poco la situación. Había otra gente pues significada a nivel cultural, el caso de Agustín Ibarrola, que estaba allí también, ¿no? Agustín Ibarrola, pues ya sabes que fue una persona muy significada a nivel de pintor y muralista, y estaba también allí, juntamente con Irmán, Josu
Ibarrola, lembro que me regalou un libro para ler, e tens que ler isto e tal, porque daquela estaba estudiando, e dice, bueno, tens que ler este poema pedagóxico de Macarenco e tal, e recordo que me recomendou a súa lectura e tal, e entón seguida me identificou e tal, non? Bueno, o caso é que estiveches mes e medio, recuperas a liberdade, non sei se estiveches moito tempo máis en Euskadi ou viñeches pronto para Galicia. Sí, un pouco como aparece este sentimento antifranquista, ¿no? Claro, apréndese moito en política co que falando, ¿no? Pero ás veces non necesita falar moito, ¿no? Simplemente con ver, ¿no? Entón, eu que me decatei en Bilbao, o sea, tiña 4, 5, 6, 7 anos, o que había enriba da cama da habitación dos meus pais, había ali un retrato, que normalmente había un crucifijo, ¿no? Nas casas ponía un crucifijo, ¿no? Encima da cama, ¿no? Bueno, pues neste caso, enriba da cama dos meus pais non había ningún crucifijo, había un retrato, ¿no? E os retratos de dos personas ali, que parecían maiores do que era, ¿no? Entón, despois decateme de explicar, ¿no? Que eran os irmáns da miña nai, ¿no? Pedro e David, ¿no? Que fueron asesinados, ¿no? E entón, pues, ese cuadro que leva a moitos sitios, ¿no? Nos actos que hai así de denuncia da represión e dictadura, pues levo ese recuadro, ¿no? Ese retrato dos tíos meus, ¿no? Entón, eso foi un pouco unha primeira toma de contacto, ¿no? Dice, mira, en esta familia pasou isto, hubo asesinatos e aí están David e Pedro e aí estuvieron, ¿no? E bueno, estuvieron durante moito tempo. E despois, o que é un pouco a vida normal en Bilbao, pues eu lembro que poñíamos a radio para escoitar o parte, ¿no? O parte era o informativo da Radio Nacional, ¿no? Que daban a mediodía e pola noite, ¿no? En parte. E entón lembro que cando acababa o parte, acababa tal, informativo da Radio Nacional, non sei como, tal, e acababa sempre da mesma forma, ¿no? Viva Franco, arriba España. E empezaba el himno, chinta, bueno, pues eu lembro perfectamente que cando daban noticias inmediatamente salía o Viva Franco e tal, a miña nai sempre, cuando decían Viva Franco y tal, siempre decía mismo, anda fuera, cabrón. Y cuando decía Viva Franco, arriba España, y acababa diciendo, fuera, criminales. Y apagaba la radio, ¿no? Cuando empezaba o himno, ¿no? Chinta. Bueno, pues eu lembro eso, ¿no? Claro, entonces... Iso acabou marcando, desde logo, a configuración do teu pensamento. Sí. Pues claro, esto te vas marcando, ¿no? Era un neno, pero es que era todos os días. Por la noite, a poñer en Radio París, ás 11 da noite, ou a Pirinaica, ali, na radio que tiñamos na cociña, e todos escoitando. Quer decir que a información un pouco máis detallada chegou cando era maior, pero xa de pequeno, pues na casa tiña aí o retrato e tiña esas experiencias de que, bueno, de que aquí pasou algo e que nós non podemos calar, ¿no? Os anos 60 foron anos de formación para Manuel Monge, faz o bacharelato na Universidade Laboral de Sevilla, no 64 comezas a traballar como delineante no Concello de Bilbao, o tempo que empezas os estudos de Enxeñería Industrial que despois concluirías en Alcalá de Henares, e xa no 69 ves por fin a Galicia. Chegou a Galicia no 69, en setembro, porque deu un traballo de educador na Universidade Laboral da Coruña, ¿no? Na cidade Malle, no Burgo, en Culleredo. En Culleredo. Acabei magisterio na Coruña, e bueno, comecei un pouco E empeza a túa carreira como educador, ¿no? Claro, como educador no 69. Pidín prórroga para ir a Mili, porque xa tiña daquela, pues máis de 3 anos máis do normal, que ibas a 21 anos, e despois, pues estuve facendo a Mili, primeramente nun campamento militar, que facías 3 meses de campamento en Cáceres, no campamento de Santana, e despois destinárome na Policía Militar en o Pardo. Había unha compañía de Policía Militar en el Pardo que era a Policía Militar de la División Acorazada Brunete número 1, ¿no? La División Acorazada era un foco de fachas, como todo el ejército, ¿no? Y entonces estuve ali facendo a Mili, vivindo en Madrid. Acabo a Mili, xa como mestre, incorporome a vida civil, e casamos o 2 de setembro de 1972. Eu tiña 25 anos e a miña muller pues tiña 20. Sí. Entón, estivemos traballando os dous, empezamos no Colexio Belén, en Ferrol, e ali estuvimos un pouco... Sí. E cando levabas un ano, volvenche prender. Claro, entón, no 73... en xaneiro del 73 ingreso na Organización Revolucionaria de Traballadores, comenzo a traballar no Colexio Tirso de Molina,
dos padres mercenarios, que ya lo chamo mercenarios, os padres mercenarios, Colexio Tirso de Molina, que está ali na praza de Amboase. Bueno, total, que chega ao proceso Milún, contra dirigentes de comisiones obreiras como Marcelino Camacho e outra xente destacada, significada sindicalmente, e, bueno, desde a ORT pues, preparamos unha campaña en contra do proceso Milún, chamado proceso Milún porque era o número que tiña ese proceso, ¿no? E, bueno, fixemos unha campaña informativa e tiñamos xente dentro da bazán, fixemos unha campaña de propaganda e tivemos unha caída dentro do partido de xente que detuveron na bazán e, bueno, salí polo medio e un día, pues, estando no recreo no Colexio Tirso de Molina, pues aparece ali o director e dice, mira, que tes que salir e tal, que hai unos señores aquí que de preguntan por ti e tal, salgo, claro, e os señores que preguntan por mí estaban no recreo do Colexio Tirso de Molina, pues era a policía, ¿no? A policía social que me levaron inmediatamente detido, ¿no? Estamos falando de decembro de 1973. Total, que inmediatamente de atención, comunícame una multa gubernativa que no se pagaba, y la multa gubernativa nuevamente pues era por una sanción de 2 meses de cárcel. Mandaron a Coruña. Claro, esto das detencións non solamente era que eres detenido, sino que encima te piñan unha multa. E ademais despois perdiches o traballo, non? Claro, no caso de cando estive en Basauri, teño aquí diante o papeliño, pues se dá usted unha multa gubernativa de 10.000 pesetas, es decir, tiñas que estar no cárcel mes e medio, multa de 10.000 pesetas, cobraba 3.000 pesetas no Concello de Bilbao, delineante, o sea que eran máis de 3 meses o salario, ¿no? Y bueno, pues después fixe un recurso y teño aquí o recurso y resulta que dice, bueno, después de considerar o recurso que fixe usted, pues rebaixamos a multa de 10.000 pesetas a 5.000 pesetas. Bueno, pues no caso de cuando estaba viviendo en Ferrol, pues esa multa que no pagué, pues supoñía pues 2 meses de cárcel. Pues nuevamente ali, claro, na cárcel da Coruña estaba ainda a xente que estaba cumplindo condena polos sucesos de asesinatos de Ferrol, ¿no? 10 de marzo do 72. Pues ali na cárcel estaba Xulio Aneiros, significado dirigente sindical, e despois iba chegando xente, ¿no? Estábamos ali e tal, e entón lembro que unha das persoas que chegou era Antón Seoane, ¿no? De Milladoiro, que era médico, estaba traballando en Conso e aparecía tamén ali, tamén con multa e tal, e pasou unha temporada ali. Despois chegou outra xente, Fernando Miramontes, dirigente do Partido Comunista, es decir, moita xente que estábamos ali na Coruña. Lembro que coincidindo con a estancia no 73 na cárcel da Coruña, pues sucedeu o atentado que hubo contra Carrero Blanco, ¿no? Que o asesinaron, ¿no? Con a bomba aquela, ¿no? A Carrero Blanco. Nos salí, estábamos dentro da casa, digo, bueno, madriña, esto va a ser una gorda, ¿no? Asesinan a Carrero Blanco, son capaces aquí de entrar a saco aquí no cárcel los fascistas y nos machacan aquí, ¿no? Bueno, afortunadamente, pues no pasó nada, ¿no? Bueno, salgo do cárcel después de estos 2 meses, comenzo pouco tempo despois estuve vendendo enciclopedias por ali, da enciclopedia galega, polas rúas, polas casas, porque non tiñamos traballo, ¿no? E entón conseguimos que tanto a muller como a mí pues nos contrataran como interinos no Ministerio de Educación e Ciencia, ¿no? Total, que había unha movilización tamén, lembro, que estaban os traballadores da Astano de Ferrol en folga, e, bueno, pues a xente que estábamos no Ensino, mestres, e organizamos unha resposta, sacamos alguna declaración e unha carta nos medios de comunicación dicindo que os traballadores do Ensino pues nos solidarizábamos con os traballadores da Astano, que estaban en folga e tal. Total, que estando en esa situación, bueno, o de despido en Tirso de Molina foi de traca porque estábamos en Nadal e o 24 de decembro de Nadal, pues resulta que me chama o director do cárcere e me pase polo centro tal que ten unha carta. E claro, era 24 de decembro, cando me chaman, digo, bueno, pues era unha felicitación de seguramente, Nadal. sí. Que voy a pensar? Un colexio de frailes, dos padres mercenarios, unha carta do director, pues que me va a decir este hombre? Pues me terá que decir algo relacionado con la felicitación. He hecho ali e a carta non era ni unha felicitación, sino que era dicindo que quedaba despedido por faltas injustificadas ao traballo. Claro, era difícil estar traballando cando estabas encerrado en Coruña. Pero claro, esto se conta e digo, mándame, tuvo o atrevimiento de mandarme o despido ao cárcere e dicirme que me despiden por faltas injustificadas ao traballo sabiendo que estaba no cárcere, ¿no? E me manda o despido ali ao cárcere, ¿no? Sí. Bueno, pues despedido, ¿no? Esto no, en decembro de 73 cumplí os 2 meses
y despois estuve, xa digo, vendendo enciclopedias para poder vivir, e no ano 74 pues entramos a traballar novamente como profesores interinos. E eu estaba daquela no colexio Ibáñez Martín de Ferrol, que ahora xa cambiaron o nome porque este era un fascista, fuera director xeral de ensino primario, Ibáñez Martín, e despois a cambiar o nome do colexio, ¿no? Pero estaba abarrotado o colexio porque había moitísima matrícula e eu estive en unhas aulas que había na Feria de Muestras de Ferrol, ¿no? Total, que estaba traballando como profesor ali, e despois destas manifestaciones que fixemos públicas de apoio aos traballadores, pues chegamos a casa a Santar, a miña muller e Maseo, ela estaba no colexio de Feal de Narón, e dime, mira, acaba de darme o director do colexio unha carta, e digo, pues, joder, mira, deronme tamén a mesma carta. Entón, que decía a carta? Pues, comunico a usted que con esta fecha, 25 de octubre del 74, queda usted despedido por orden gobernativa. E a miña muller exactamente o mismo. Por segunda vez. Claro, o da orden gobernativa, agora, pues, se un profesor tiene algún problema, pues abre un expediente, esas cosas, ¿no? Pero bueno, en este caso nada de expediente. Ali, pues simplemente queda usted despedido por orden gobernativa. Quien firmaba esta carta era el delegado provincial, ¿no? Daquela. Estamos falando del 25 de octubre del 74. Teño diante aquí a carta esta despedido por orden gobernativa. O que me mandaba esa carta era o delegado provincial, que era Pedro Caselles. Bueno, Pedro Caselles. Despois resulta que despois deste despido, que dixeme, bueno, en Ferrol non hai nada que facer, xa é o segundo despido, cárcere, hai que cambiar de aires, e volvimos un pouco a donde tiña a miña muller a familia, a Coruña, ¿no? E eu seguía militando na ORT, estaba como responsable político de Galicia, e estaba tamén no Comité Central, celebranse as eleccións seréis do 77, 15 de xuño, bueno, ofréceme a posibilidad de ir a Madrid, e estuvimos en Madrid pues casi 3 anos, ¿no? Traballando eu e a miña muller traballando de interina. E despois reincorporámonos ao ensino de unha forma pues moi curiosa, ¿no? Estando ali en Madrid, pues vexo que este Pedro Caselles, xa estamos en democracia, goberno de Adolfo Suárez, e daquela, pues todos aqueles que colaboraron en la represión, pues resulta que se convirtieron todos en demócratas de toda a vida, ¿no? De un día para outro. Claro, chega a democracia, anos 80, 79, 80, todos demócratas, ¿no? Goberno do UCD, e bueno, aquí non pasou nada, ¿no? Bueno, e enteróme por medio de comunicación que Pedro Caselles, que fuera o que firmara como delegado provincial no noso despido, pues era director general de GB, ¿no? E bueno, por esta ocasión, total que pido ali a unha compañera de ali do xornal de lucha, digo, mira, fanme unha tarxeta de visita, cartulina e tal, que poña Manuel Monge González tal, membro do Comité Central da Organización Revolución de Traballadores. Bueno, entón, con esa tarxetiña de Manuel Monge González, Comité Central da Organización Revolución de Traballadores, presentéme no Ministerio de Educación e Ciencia. E que pasou? E digo, mira, veño aquí porque fomos transferidos a miña muller e Maseo no 74 do Ministerio de Educación e Ciencia por orden gobernativa, e eras tío el delegado provincial que firmabas aquí, levei a carta de despido, ¿no? Por orden gobernativa. E sí, home, sí, pero eso fue unha cosa de secretaria que se confundió e puso ali unha cosa mal e tal, orden gobernativa, es decir, o tío non sabía xa que decir. Al cabo de unos días me dijo, no, xa os van a admitir o readmitir, e vamos, inmediatamente fixemos maletas e nos trasladamos de Madrid a Coruña e empezamos a traballar xa como interinos. Fixemos oposicións restringidas e inmediatamente comenzamos a traballar xa nos anos 80. Xa en clave política, Manuel Monge participou nos 80 xunto a Camilo Nogueira na Constitución de Esquerda Galega, no 94 comezas a militar no BNG e xa no 2003 das o salto a política activa ao conseguir unha ata de concelleiro na Coruña. Bueno, estamos ano 2003, eu daquela xa levaba tempo militando no Bloque Nacionalista Galego, desde o ano 1994, sacamos 6 concelleiros, o 25%, e entón estive de concelleiro de 2003 a 2007. E entón
durante eses anos que estive de concelleiro, de 2003 a 2007, daba todas as clases, non me perdaba ni unha hora, como todo Dios, cumprisa en 2007 os 60 anos, levabas a 38 anos de actividade laboral e con 35 xa podías ter dereito a xubilación total, ¿no? O sea, ingresos o máximo, ¿no? E entón en 2007 collí a xubilación e entón foi un pouco aí donde bueno, pudime dedicarme un pouco máis ao tema memorialista. Sí. Estando no Concello, pues empezaron a constituirse a nivel memorialista asociacións e entidades. E entón, bueno, pues consideré que estando de concelleiro en 2003, pues que podía ser unha boa ocasión para tomar iniciativa de constituir alguna entidade tamén memorialista na Coruña. E, bueno, a nivel personal, pues convoqué unha asamblea de xente que conocía e digo, pues mira, hai que convocar aquí e facer algo na Coruña contra o resto do franquismo, franquismo nunca máis e tal. E foi así como en 2004 pues se constituye a Comisión pola Recuperación de Memoria Histórica da Coruña, ¿no? En 2004. Así que levamos 22 anos. Nace a CRMH e empezan xa as grandes movilizacións pedindo a devolución de Meirás, nas que o teu rostro empeza a facerse máis coñecido aínda, non? Constituímos a CRMH en 2004, pero claro, unha das cosas que queríamos era recuperar un pouco todo o que foi robado, ¿no? E en esos robos estaba o Pazo Meirás e estaba a Casa Cornide. E é importante un pouco o relato sobre Meirás, porque unha cosa é o relato oficial que se estivo dando e outra o que pasou, ¿no? Nos procuramos desde o primer momento, desde a CRMH, informar. Por qué? Porque en ese momento o máis revolucionario, por decirlo de algún xeito, é informar, porque a xente non sabía como se chegou a mans do Franco o Pazo Meirás. A xente pensaba que era un agasallo, un regaliño, que era o que se decía. Tivemos que facer moita información de como se conseguiu, que realmente hubo un auténtico imposto revolucionario a traballadores públicos, entre ellos a nai da miña muller, pues traballaban aí na maestranza de administrativa en un departamento del Ministerio de Defensa, ella da civil, claro, e entón, pues piña na casa un recibo de peña, pues, contribución para o Pazo do Caudillo, ¿no? Pues 10 pesetas, 20 pesetas. E entón, claro, aqueles traballadores que se negaban a facer esa contribución, pues, as tían naquela época, ¿no? Claro. pues todo o mundo pues, facía unha aportación. Os concellos exactamente o mismo, tiñan que poñer a facer unha aportación para o Pazo de Caudillo, o Pazo de Meirás. Nos concellos, pues, iban tamén casa por casa pidiendo aportacións, tal. Total, que aquilo foi realmente un impuesto revolucionario como o que cobraba ETA, ¿no? Impuesto revolucionario. Bueno. E o que daquela parecía imposible conseguiuse ao final recuperar para dominio público Meirás. O proceso de Meirás acaba en unanimidade, cosa moi curiosa, ¿no? Es decir, que al final hubo unanimidade na Diputación da Coruña, unanimidade no Parlamento Galego reivindicando esa devolución, ¿no? Ao pobo, ao Estado, ¿no? Do Pazo Meirás. Pero es que durante 27 anos, o alcalde de Sada era Ramón Rodríguez Ares, de Partido Popular, que tiña un despacho a foto de Franco. E, por supuesto, durante 27 anos, o Concello de Sada, onde estaba Meirás, estuve dicindo que o Pazo Meirás era o Franco. É dicir, que hubo unha resistencia numantina por parte do Partido Popular, da dereita, para que se devolvese. E aí están os documentos. En que situación estaba neste momento esa batalla? Bueno, pues que conseguimos, efectivamente, a devolución. Pero hai moitas cosas pendentes. Unha das cosas é que a familia Franco sigue con recursos que aínda, pues se resisten a devolver todo o que levaron dali, levaron todo o que pudieron, pero es que o máis grave ahora, e digo que non acaba a batalla, es que para que se va a utilizar? Entón, ven a siguiente paso desta batalla. Entón, pues claro, aí está moi interesado o Partido Popular, antes Feijóo e ahora Rueda, que bueno, pues eso que se dedique ao Pazo de Meirás como unha cosa de lembranza literaria, ¿no? Para encontros literarios, tal, porque claro, Emilia Parzo Bazán e tal. Bueno, o sea, que quien desfigura totalmente o que era e o significado político de Pazo de Meirás. Claro, residencia do jefe de Estado, donde había con os ministros, lugar de residencia oficial e tal. Claro, o movimiento memorialista dice, bueno, mire, usted, ahora o que toca es reivindicar, en primer lugar, que se devuelva todo robado, que se pueda entrar
con total liberdade e de visitar todas as dependencias, e está pendente que uso se va a dar. Entón, que pedimos no momento memorialista? Pois que uso sexa fundamentalmente dedicado á memoria democrática, lembrar o que foi o franquismo e que fuese un pouco unha imaxe, ¿no?, de esos 50 anos de dictadura. Recentemente acaba de incoarse tamén o expediente para declarar lugar de memoria ao Campo de Aragón en Ourense, o vello cárcere de Lugo, pasou tamén recentemente coa cidade de Ferrol. Por que é importante sinalar estes lugares e non sei se temedes que a posible chegada ou a posible reconquista por parte do Partido Popular de outros espazos políticos pois poida afectar a todas estas declaracións? Sí, eles o que pretenden é un pouco que todos estos lugares de memoria democrática pasen desapercibido, que estén sin ninguna referencia ao fascismo, porque eles aparecen ali como protagonistas. Pasa co Pozo Mirás, pasa co Casa Corride, que seguimos aí na loita, e siguen presentando recursos. Es decir, a familia Franco que fai es continuamente recursos, son multimillonarios, e entonces pues tienen un equipo de abogados tremendo e siguen con recursos. Na Coruña, por exemplo, o tema da Casa Corride, que es outra vertiente memorialista, ¿no? Desde Defensa do Común, que ahora mismo estoy de presidente de Defensa do Común, pues promovimos as marchas tamén pola devolución da Casa Corride, e levamos a 6 marchas donde reivindicamos a devolución total, e non como ahora que te deixan unha vez ao mes pues unha entrada aí de restringida, ¿no? Sí. E entón, que pasa? Pues que non só que estamos ahora intentando tanto en CRMH como en Defensa do Común, que presido esta entidade, pues es que poñer nome e apelidos ás persoas responsables deste espolio, destes robos, ¿no? E entón, eso é moi difícil que aparezca nos medios de comunicación. Es decir, no aparecen sinaladas as persoas que hai que quitar as distincións, porque claro, Pedro Barrié aparece claramente implicado neste robo, colaborando con Franco, no exército sublevado, con aportacións económicas, despois recibía moitos favores, foi designado como conde de Fenosa, pero claro, as cosas van mellorando, ¿no? E son optimista, ¿no? E entón, a nova lei de memoria democrática por primeira vez comeza a sinalar con nomes e apelidos as persoas que se lles quitan distincións e por qué. E unha das persoas que aparece sinalada en esa lei de memoria democrática de 2022 é Pedro Barrié. Bueno, pues resulta que, a pesar de haber esa lei, pues Pedro Barrié aparece cunha avenida na Coruña, fillo predilecto, medallas, retratos, en fin, unha cosa, es un incumplimento. Levas anos traballando para que se retiren as honras a todas estas persoas, claro, e tamén para que se retire a simboloxía franquista das nosas vilas e cidades. Creo que tes sinalado máis de 545 elementos só na Coruña. Por que esa resistencia das autoridades para retiralos dunha vez por todas? Claro, ¿qué ocurre con estas leyes? Tenemos una ley de memoria histórica de 2007, muy bien, no se cumple. Tenemos una ley más avanzada de memoria democrática de 2022, muy bien, no se cumple. Ahora, en noviembre de 2025, se aprueba un decreto para hacer un catálogo de elementos contrarios, no se cumple. Entonces digo, mira, aquí el problema de fondo no es que tengamos una ley, un decreto, el problema es que no hay voluntad de política para ejecutar esa lei. Si ese régimen que sale do cine a lei como ilegal, todos os nomeamentos derivados dese régimen ilegal son ilegais. Es decir, cando chega a unha persona a ministro, pues non elixe ninguén. Eso, ministro de dictadura. Mire usted, ese ministro de dictadura, el caso de Fraga, que estuvo de ministro de dictadura, pues o nomeamento que ten de fui adoptivo, pues é ilegal. Mire usted, es que este foi alcalde de La Coruña ou de Ferrol. Mire usted, es que esos alcaldes non son elixe ninguén. Eran nomeados a dedo por o gobernador civil. Por lo tanto, esos alcaldes de dictadura son ilegais. E o gobernador civil non elexía ninguén. Eran puestos a dedo. Bueno, pues, quiere decir que os ministros da dictadura, os alcaldes da dictadura, os gobernadores civis, todos golpistas, etcétera, son todos ilegais e, por lo tanto, non poden ter esas distincións ni nas avenidas ni as rúas. Bueno, pues, en esa estamos. Retirar as honras e a simboloxía franquista das nosas rúas, conseguir que se cumpra a lei, chamarlle as cousas polo seu nome, son algunhas das asignaturas que temos pendentes, tanto do movemento memorialista como da sociedade en xeral. Ti que fuches educador, crees que tamén outras asignaturas pendentes é traballar un pouco e facer pedagogía dentro das escolas, Manuel? Sí, eu son optimista, porque es que sempre que se abre unha porta, penso que hai que cruzar esa porta e utilizar esa porta, ¿no? Que porta se abre nesta lei de 2022? Que aparece por primeira vez que é obrigatorio
ensinar no currículo escolar, incluir no currículo escolar, hai que incluir falar da dictadura e da represión. Claro, esta referencia é unha revolución total. É dicir, que hasta ahora, si eu, hai 20 anos, un profesor, se corría dentro do que había que explicar a historia, mire usted que aquí hubo unha dictadura, podía ter unha denuncia, cuidado, e perder o posto de traballo. Bueno, pois resulta que ahora cambiou a cousa. Non é que se poda facer, sino que é obrigatorio. O Ministerio de Educación e Ciencia, a Xunta de Galicia, pode chamar a atención a un profesor ou profesora si dentro da súa explicación de currículo escolar non introduce no programa que ten que explicar a dictadura e a represión. Claro, isto abre o mundo, pero un mundo que está por recorrer. Pois que den esa mensaxe optimista de Manuel Monge Sí. que damos, non? Que aínda é posible educar en memoria a nosa rapazada. Pois Manuel Monge, moitísimas grazas por contarnos a túa historia, por querer compartila aquí con nos na Ferida Aberta no 36. Pois nada, encantados. Para o que faga falta, aquí estamos. Unha aperta. Bueno, un bico, unha aperta. Pero, cando e como comezou o proceso de construción da memoria, a que resistencias se enfrontaron os que traballaron para rematar co silencio e loitar contra a amnesia colectiva? A doutora en Historia Iria Morgade indagou sobre estas cuestións na súa tese Sen rancor nin esquecemento, as accións da memoria traumática na transición en Galicia. Iria, benvida de novo á Ferida Aberta no 36. Hola. Grazas polo convite. Grazas a ti por estar aquí. Un traballo, Iria, que se enmarca nun período moi concreto, non? Nese período que vai do 76 ao 86, en o que demostras que, malia ser un período moi convulso, inestable, incluso violento, houbo tamén memoria e movilización, non? Polas vítimas do franquismo. Sí, bueno, cando comecei con esta investigación, non, pois algo que era casi omnipresente era falar de transición como un espazo no que a memoria non estivera presente, non, na que a sociedade decidira pois mirar cara ao futuro e esquecer o pasado, ou tamén frases como que a sociedade naquele momento non estaba preparada para afrontar esa mirada a ese pasado, non? Era algo bastante común, non? De feito, pois na historiografía durante moito tempo pois foi unha lectura dominante do período da transición. Por iso realmente sorprende, non? E sorprendeu o traballo que como a min, fan tamén outros investigadores de outras zonas do Estado, descubrindo que esta lectura está moi lonxe da realidade, de que realmente aconteceu, non? Podemos falar, non, de que existiron persoas, existiron colectivos que sí que tiñan deseso de construir memoria, de recordar o que acontecera, non? E de sacar a verdade a luz e o colectivo, non? Por primeira vez, non? Cando por primeira vez existían certos espazos colectivos nos que se podía, bueno, se tiñan certas garantías de liberdade, non? Entón, na tese, non, o resultado da tese deu que no período entre o 1976 e 1986, é dicir, os primeiros 10 anos tras a morte do ditador Francisco Franco, pudemos contabilizar máis de 300 accións de memoria, accións que tiveron que ver con ese construir memoria, levar o pasado ao espazo público, espazo colectivo. Accións que foron evolucionando, non? Que tomaron distintas formas. Sí, bueno, un pouco puidemos detectar certas fases diferenciais, non? Nun primeiro momento, bueno, estamos falando de anos nos que houve moitos e moi importantes cambios, non, na sociedade e no sistema político. Entón, o principio, non, eses primeiros anos tras a morte do ditador, foi un momento no que o que protagonizou ese proceso memorialista foron as familias e foi a sociedade civil, non? En accións nos que se levaba unha do que tivera que ser privada e clandestina durante 40 anos o colectivo, non? Polo tanto, neses primeiros anos, non, falamos dun ciclo de homenaxes, referíndonos, pois, bueno, ao mesmo tempo que no
en xeral se desenvolvía un ciclo de acción colectiva, non, cos movementos sociais e políticos como protagonistas, non, destacados na rúa, tamén algo, por certo, bastante esquecido, máis que esquecido, non, pouco tratado normalmente cando se fala e cando todos entendemos o que foi a transición, non, no que ao final sempre se falan pois de certas figuras políticas, non? Bueno, nese espazo, non, de acción colectiva, pois se poden marcar tamén a acción desas persoas, deses colectivos, deses familiares que decidiron levar a memoria dos asasinados o espazo colectivo, non? Con homenaxes que normalmente se desenvolvían nos lugares de violencia, tanto en fosas comuns, cemiterios, espazos onde se arroxaban os corpos, non? Entón, neses primeiros anos, alrededor de entre o 76 e o 78, se desenvolve pois, un verdadeiro boom de homenaxes deste tipo en Galicia, non? Coas primeiras homenaxes tamén a Bóveda en Pontevedra, non? Na homenaxe que sigue realizándose a día de hoxe, non? Pero tamén en Tui, esas serían como as primeiras, non? Pero logo pois foron desenvolvéndose moitas máis, non? Sobre todo durante o ano 77, na que casi como un contagio, non? Se vai estendendo por moitas vilas de Galicia. Bueno, isto sería pois esa primeira fase, non? Pero sí que hai un cambio, non? Unha evolución no que cando podemos ver a memoria noutros espazos, nos espazos institucionais, non? Algo que está moi relacionado coa chegada de persoas alleas á élite franquista ás institucións municipais, algo que se produce na primeira legislatura democrática nos concellos, no ano 79, en o que, bueno, esas persoas alleas á élite franquista, moitas delas tamén persoas que se movilizaron no antifranquismo, non? Pois empezan a desenvolver tamén accións dende estas institucións e que teñen que ver coa memoria, sobre todo, neste caso, a nivel de modificación da simbolosía, non? Que, bueno, ainda que pensamos que houve moitos símbolos, moitas rúas, non? Que perduraron ata os anos 2000, ainda a día de hoxe, nos nosos espazos públicos, tamén é certo, é algo tamén bastante pouco visibilizado, ¿no? Que esas accións se comezaron a desenvolver aquí, nesta primeira legislatura, ¿no? Con Ferrol, por exemplo, cun caso paradigmático con 60 rúas modificadas, non? Con nomes, a maioría deles de golpistas ou do imaginario golpista. Aínda que si é certo que se tardou moitos anos en baixar a Franco do seu cabalo, non? Por exemplo, Ferrol, exacto, sí. De feito, cando en Ferrol, cando se modificaron o Rueiro, non? Aínda se chamaba Ferrol del Caudillo. Aínda non se puidera cambiar, non? Pola lógica das maiorías no propio concello, aínda non se puidera sacar al caudillo do nome, non? Polo bloqueo da UCD de AP. E que foron máis sensibles, as vilas ou as cidades a hora de empezar a suprimir esa simboloxía franquista neses anos nos que ti estás estudiando, neses anos da transición? Pois non podería dicir que unhas máis que as outras, non? Realmente tamén hai que ter en conta que en as cidades vai haber máis simboloxía habitualmente, non? Máis rúas que teñan eses nomes, cando nas vilas, pois ou mesmo nas vilas máis pequenas, pois eran unha ou dúas rúas as que tiñan esas apelativos. Por outro lado, bueno, pois falo de Ferrol con esas 60 rúas, pero tamén temos a Moaña ou a Soutomaior como exemplos de vilas pequenas que foron pioneiras na eliminación da simboloxía franquista dos seus espazos colectivos e incluso pois de homenaxe a vítimas, non? Son accións que se producen nun momento de gran efervescencia política, ti o sinalabas antes, non? Pois no 77, con esas primeiras eleccións democráticas, legalizanse os partidos, apróbase a lei de amnistía, houve moitas resistencias tamén, non? Desde moitos sectores a hora de levar a cabo todas estas accións, Iria. Sí, unhas resistencias que están moi relacionadas co que empezábamos a falar, non? Falábamos dun espazo temporal, non? A transición, no que se daba por feito que non existira todo isto do que estamos falando, non? Bueno, isto é unha construción que se basea
no discurso que se foi elaborando dende ese momento, no? Que falaba desa necesidade de mirar cara ao futuro, na promulgación da lei de amnistía, que, polo tanto, cortaba calquera posibilidade de que se realizase un proceso de reparación, memoria, verdade, etc. Por iso mesmo podemos ver todas esas resistencias as que tiñan que facer fronte esas accións memoriais, no? E que foron ao mesmo tempo tamén parte dunha desactivación que se produciu nos últimos anos, deste período de 10 anos que che dicía que investigaba, non? Porque hai que ter en conta que cando esas familias saían, esa veciñanza saía a poñer flores nunha fosa común, pois moi habitualmente pois tiña a policía ou a Garda Civil en fronte, normalmente ainda que non chegasen a intervir, non? Tiña esa presencia ameazante, non? Podemos ver resistencias dentro dos concellos, este ademais é un ámbito para a historiadora moi interesante porque a través das actas municipais pois podemos ver os discursos dos concelleiros de UCD, AP normalmente, e algunhas outras candidaturas nas que se enarbolaban pois un discurso contrario a esas accións que normalmente, aínda que tamén podía haber exaltación ao franquismo, habitualmente se parapetaban na acusación, non? A xente que a eses actores que querían facer memoria de que os movía a vinganza, non? Os movía o afán de revancha, cuestións que coñecemos, non? Que seguiron no imaginario, non? Ata a día de hoxe, non? Considerar que facer memoria poñía en risco o sistema democrático, podemos entender, non? A presión que supoñía para esas persoas, non? Non sei se en certo modo tamén incomodaba, non? A algúns gobernos, incluso de gobernos progresistas, estas temáticas, non? Sí, sobre todo isto podemos velo na investigación da que falamos, podemos velo a partir da segunda legislatura, que tamén vai a coincidir co proceso no que o Partido Socialista chega ao goberno estatal, se consolida esa visión do propio PSOE de que é mellor pois isto deixalo a un lado, non? Algo que se constitúe, ¿no? Que podemos ver claramente na declaración que realiza o propio goberno no aniversario, nos 50 anos, no ano 86 precisamente, nos 50 anos do golpe, fai unha verdadeira declaración de intencións, pois con toques bastante, se non negacionistas, pois sí, de deixar totalmente a un lado as posibilidades de facer memoria ou pois de conmemorar o pasado para as vítimas, non? Entón, pois, dende ese punto de vista, pois sí, tamén, claro, estamos falando tamén nun panorama complexo, con todos un montón de aristas, non? Dos que poderíamos falar longo e tendido. Sí, son accións de memorias que estás relatando, non? Que se empezan a producir de xeito legal, por dicilo de alguna maneira, a partir da morte de Franco, non? Bueno, ca chegada da transición, pero sí é certo que en Galicia, durante os anos da guerra, durante a ditadura, non sei se eses sinais que ás veces atopamos dos que temos falado aquí, non? Pois os debuxos dos presos nos campos de concentración, a volta dos 9, esas flores que aparecen depositadas en tumbas anónimas, si tamén se poden considerar en certo modo accións de memoria. Estaban xa facendo memoria daquela na clandestinidade? Sí, efectivamente, podemos falar da memoria na clandestinidade, non? Con todo este tipo de accións dos que falas, non? Nos que xa a propia víctima que está no campo de concentración deixa na parede a súa propia memoria, non? Como un acto de memoria primisenio, non? O deixar esa constancia. Falamos de todas as marcas que realiza a veciñanza en lugares de violencia, como a volta dos 9, como un caso pois moi peculiar, non? Porque realmente dos únicos no estado nos que podemos ver que esa marca se realice, bueno, que se realiza na terra, non? Pois é máis habitual, marcas máis estáticas, por así dicilo, non? Pero esa marca que constantemente se fai
por esas mans anónimas é paradigmático, non, dun proceso, non, no que ao final esas mans anónimas clandestinas o que fan é facer que eses lugares non deixen de ser lugares recordados, non, lugares de memoria. Pasou na volta dos 9, pero pasou en centos de fosas comuns nas que se guindaban flores, non? No Día dos Defuntos, por exemplo, pois temos recopilado pois o caso do cemiterio de Sestás na Guarda, no que logo foi pois o gran monumento que se realizou aí no ano que se inaugurou no ano 86 os presos do campo, pero que xa na ditadura as persoas tiraban as flores e a propia dona da finca non permitiu nunca que se volvese a labrar nela, non? Como tamén símbolo de respeto de memoria. E como esas, pois temos constancia de moitas delas, non? A historiadora Ana Cabana pois tamén falou delas na súa propia investigación, relacionándoas con algo moi interesante, que tamén a resistencia, non? Facer este tipo de actos, non, deste a memoria, precisamente nun espazo de negacionismo, non, no que se negaba o que había acontecido, pois facer memoria era tamén unha forma de resistirse e de rebelarse contra a propia ditadura, non? Temos moitos casos é moi interesante poder salientalos. Claro, son accións valentes, accións de resistencia que asumiron as familias en primeira persoa nesa primeira fase, que despois continuaron, como ti explicabas, desde as corporacións locais, desde as institucións, e despois chegaron as asociacións memorialistas, non? A gran eclosión do movemento memorialista xa a partir do ano 2000, que se encargaron non só de homenaxear, senón tamén de facer algo que o mellor debían ter asumido tamén as institucións nese momento, que é a apertura das foxas, non? Un papel fundamental, non, para o movemento para o que é a investigación en memoria, non, Iria? Exacto, sí. Sí que é certo que déixame puntualizar as primeiras asociacións memorialistas que se crearon en Galicia foron tamén estes anos da transición. Chamelle tentativas, non? Porque realmente sí que non tiveron permanencia, pero sí que houbo intentos, non? Nese espazo, como falábamos, non? No que había moitos mecanismos que intentaban desincentivar que se realizasen, non? Pero temos o caso da Amical de Mauthausen, na que Mercedes Núñez Targa, non? Unha muller con unha historia de vida fascinantemente dura, non? Tamén despois de volver do exilio, é comandada pola Amical de Mauthausen, que é unha organización pois, de Cataluña, non? Para defender os intereses dos presos e presas do campo de concentración de Mauthausen, e despois se amplía a outros campos, non? Dende ali, pois, a comandan para que en Galicia faga a búsqueda das persoas presas galegas que estiveron neste campo de concentración, non? E Mercedes Núñez nos anos 80 tamén quen comeza a desenvolver esta Amical en Galicia. Tamén temos o caso da Asociación de Presos Políticos, intentos que xa marcaron un fito que penso que se debe recordar, ainda que é certo que non foi non tivo a permanencia nin a capacidade de consolidarse que sí que tiveron as asociacións memorialistas en Cataluña, que sí que se desenvolveron nestes anos da transición. En canto ao que me contas, efectivamente, nos anos 2000 se comeza un novo ciclo, poderíamos dicilo, ou se desenvolve a partir dunha posición mediática sana moi diferente, nos anos da transición, os medios de comunicación de masas tiveron unha posición bastante negativa con respecto á memoria, aquí nos anos 2000 hai un cambio, un cambio que fai tamén que ese contagio, esa motivación se externa, que podría ser unha das causas que podrían explicar a expansión tremenda de asociacións nestes anos, tamén comandados pola xeración dos netos, e que ponen ao final abrir as fosas, é un acto no que a memoria é
é visible da forma máis dura, non? Máis descarnada, non? Por así dicilo. E nese proceso de construción da memoria non nos podemos olvidar en ningún momento dos investigadores, dos historiadores, investigadoras e historiadoras que con moitas resistencias tamén tiveron que facer o seu traballo naqueles anos. Algúns acabaron incluso nos xulgados, non? Por intentar contar a verdade, non? Sí, o caso en Galicia, non? Un caso interesante, non é un historiador, pero sí foi unha persoa que intentou falar do acontecido precisamente en Tui, unha vila que nomeaba antes, non? Fixo unha reportaxe, o xornalista falou do xornalista Fernando Ramos, non? Fixo unha reportaxe que primeiramente se iba a publicar en Interviú, pero finalmente nun contexto no que Interviú estaba sendo tamén asediada pola reportaxe Os Rosón, non? Que foron tamén nese momento estaba sendo investido como presidente na preautonomía da Xunta de Galicia Antonio Rosón, e salía unha reportaxe na que se falaba de ele e da súa familia como verdugos, non? Esa reportaxe foi censurada e nese contexto esa reportaxe que iba a sair sobre Tui, tamén foi, finalmente non se realizou, non? Foi anos despois cando finalmente se publicou na hoja de lunes. Era unha reportaxe moi interesante porque tamén non foi habitual que nesas primeiras investigacións que se realizaban ou nas reportaxes que se realizaban en medios de comunicación normalmente alternativos, que se falase abertamente dos verdugos, non? Se podía falar das vítimas, pero era complicado atopar nomes de verdugos, non? Nesta reportaxe sí que se fala de verdugos con nomes e apelidos, precisamente a familia dun dos verdugos, de Pablo Bugarín, de Tui, quen denuncia a este xornalista que ten que ir a Suizo, non? Por esta reportaxe. Algo que nos pon sobre a pista sobre esas resistencias as que falábamos, non? Que tiñan que facer fronte quenes poñían sobre a mesa a memoria do acontecido, sobre todo esas resistencias foron máis duras cando o que se trasladaba era a verdade máis abertamente, non? Se nomeaban os verdugos algo que era unha liña vermella, a resposta ia ser máis forte, non? E na actualidade, cales son as resistencias e cales son os desafíos dos que vos dedicades á historia, á investigación en memoria e tamén das asociacións memorialistas? Cales crees que son os grandes retos, a asignatura pendente neste momento? É unha pregunta complexa de responder. Penso que hai moitos, non? Creo que cada unha das persoas que investigase podería falar dunhas ou doutras. Fundamental como facer fronte ou reflexionar como facer fronte ao negacionismo, non? Cada vez máis seguro de sí mismo. Eso é fundamental, non? Como facer chegar a verdade histórica ante as mentiras, non? Nun contexto, ademais, de preocupación pola democracia, non? E polo futuro da democracia. Sempre creo que foi un desafío a mesma posibilidade de como investigar, non? Siga a haber un problema co acceso aos arquivos, como están os arquivos, non? Como podemos facer o noso traballo, non? Realmente, é preocupante, non? Que no sistema democrático como que estemos, o caos documental sexa tan grande, non? E as dificultades, moitas veces as barreiras que se establecen, que están un pouco fora da racionalidade, non? Que sigan existindo. Entón, un pouco, iso tamén é outra das cuestións que podería nomear, pero, me quedaría aínda
pois moitas outras, non? Claro que sí. Son algúns dos retos os que vos enfrontades os investigadores, os historiadores. Espero, Iria, que todo isto que nos estás contando se transforme pronto nun libro. Bueno, pois espero eu tamén que a densidade dunha tese, non? E bueno, tamén o que falábamos como propio tamén reto, non, dos que intentamos investigar, tamén buscar formas de divulgalo, non? Máis alá do espazo académico, non? Buscar o xeito de que iso chegue a máis persoas. Eso tamén, pois, como outro dos retos, pois sería un pouco que me enfronto pensando, bueno, pois en realizar pois unha adaptación na que poida pois ser accesible a todos e todas. Pois nada, estamos desexando que por fin naza esa criatura. Iria Morgade, moitísimas grazas por estar un día máis na Ferida Aberta no 36. Moitos éxitos. Grazas, unha aperta. Grazas a ti e parabéns tamén a este espazo polo recoñecemento que eu tivo nos últimos días e que é moi merecido. Todo mérito de vos, unha aperta. A Ferida Aberta no 36. Nesta tarefa de recuperación da memoria resulta esencial acudir aos arquivos na procura de materiais que axudan a debuxar aquela Galicia do noso pasado recente. A Fundación de Marzo acaba de digitalizar máis de 1.300 caixas de fondos documentais que recollen unha parte fundamental da historia social, política e laboral do país. Xesús Castro, presidente da Fundación de Marzo. Temos sobre 1.700 cabeceiras de prensa, entre as que destacaríamos casi todos os números de Nova Galicia, da revista Cultura do Partido Comunista da Galicia, e unha pequena joyiña que tuvemos unha doación de Enrique Lister, o fillo de Lister, o comandante, que temos edicións do Quinto Regimento, que estaban todas aí, que están por digitalizar, porque están almacenadas, necesitamos diñeiro para digitalizar todas estas cousas, pero lógicamente para pedir subvencións para digitalizar nos fan a pregunta que me acabas de facer ti. Que o que tedes para digitalizar? Hai de todo. Ten en conta que estamos desde o ano 36, temos recollido material, e todas esas doacións foron para nós. Non solamente do partido, sino da Liga Comunista, de todo o que había en aquela época, sino de todos os compañeros que en algún momento pues tiñan algo deste material e foron doando. Son caixas e caixas e caixas sin nin ordear de ninguna maneira. Temos miles de fotografías e logo temos moitísimos material dos que éramos a estrutura do sindicato. E claro, nos atopamos que a mesma o material, sobre todo que son edicións facímil ou edicións internas, revistas internas nosas ou publicacións nosas, se repiten. Temos moitas grabacións orais, temos obxetos curiosos, sobre todo moitos que teñen que ver ca impresión, é dicir, as famosas vietnamitas, fotocopiadoras, temos maletíns con doble fondo, que eran os que levaban os compañeros cando tiñan que repartir en algún momento algunha exposición. Pois, por exemplo, recentemente, os compañeros de Cataluña nos pidieron parte dese material para unha exposición que fixeron eles allí en Vía Cayetana, e fon parte desa doación. Empezamos no ano 91, con moitísimas con moitísimas ganas. Claro, todos intentamos o mesmo, digitalizar todo eso. Claro, cada os fixemos cas millores boas vontades e, como ti sabes, todos os procesos de digitalización e de arquivo van cambiando o sistema de catalogación. Entonces, todo o que tiñamos, pois non nos valía. Temos que adaptalo e todo eso costa. A nosa idea é digitalizar todo eso, publicarlo gratuitamente en Galiciana, na páxina da Xunta de Galicia, para que toda a xente que este interesada poda acceder gratuito no momento que necesite oportuno. O sea, isto é un patrimonio de todos. E a idea é que todo isto non sea para nós, sino para vos.
Pois ata aquí chegamos. Moitas grazas a Manuel, a Amalia, a Ernesto, Dionisio, Manuel, Iria e Xesús por axudarnos a construir este capítulo e tamén a vos por acompañarnos neste episodio 36 da Ferida Aberta no 36. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks, YouTube e Apple Podcast. Ata cando queiras. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López.